Ben, boa tarde a todos e a todas. Retomamos a sesión. A seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego vaise debater conxuntamente coa segunda das mocións presentadas polo Partido Popular, aínda que a votación, como sempre, será separada. Terá, en primeiro lugar, a palabra o Grupo do Bloque Nacionalista Galego, despois o Grupo do Partido Popular para a defensa da moción e despois, por orde de representación, o resto de grupos municipais. Señor Jorquera, cando queira. Moitas grazas. Creo que unha ensinanza da situación actual é a importancia de ter uns servizos públicos robustos e eficaces. E outra ensinanza é que o mercado nin nos protexe do virus nin das consecuencias sociais e económicas da crise provocada pola pandemia. Só unha intervención pública potente e decidida pode evitar que a crise sanitaria que estamos vivindo desemboque nun grave e longo afundimento económico e social. Pero para que iso sexa posíbel, hai que superar os corsés que antepuxeron a obsesión pola chamada austeridade ás necesidades sociais. Hoxe o Concello, por poñer un exemplo, ve limitada a súa capacidade de resposta á crise pola insuficiencia de persoal froito dunhas taxas de reposición que deterioraron o emprego público. E outro corsé é a chamada Lei Montoro, que restrinxe a autonomía local, dificultando o uso dos recursos para fortalar servizos e mellorar a capacidade de contratación e investimento das administracións locais. Nestes momentos de crise é imprescindível que os concellos poidan destinar o superávit e os remanentes de exercicios anteriores para facer fronte a esta situación. Por iso propoñemos instar a derrogación da Lei Montoro, mas non abonda con iso. Se me permiten o eslogan, nin Lei Montoro, nin Plan Montero. Por iso, opoñémonos tamén rotundamente a calquera pretensión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear os fondos municipais. De levarse a cabo, a parte de atentar contra a autonomía local, deixaría os concellos atados de pés e mans para articular respostas ás consecuencias da crise no ámbito local. Capacidade de acción que se ve limitada tamén polo reparto de competencias. Así sucede, por exemplo, coa articulación de medidas específicas para o comercio, a hostelería e, en xeral, para PEMES e autónomos, sectores particularmente afectados pola paralización da actividade económica. Permítanme que lles lea brevemente a resposta dada polo Ministerio de Facenda do Estado a unha consulta sobre a posibilidade de artellar axudas ás empresas afectadas formulada por un concello gobernado polo BNG. Cito, en razón de cuanto se ha señalado, entendemos que la entidad consultante carece de competencias para subvencionar a las empresas, pymes domiciliadas en su municipio, para sufragar las pérdidas ocasionadas por el tiempo de cierre durante el periodo de alerta del COVID-19, siendo competente en esta materia el Estado y la comunidad autónoma conforme a los artículos 148 y 149 de la Constitución. Por iso, demandamos que a Xunta de Galiza poña en marcha un plan de axudas a autónomos e PEMES que complemente as medidas do Estado e non só iso, senón que impulse tamén un plan global de reactivación económica. Queremos lembrar que as competencias en industria, comercio, agro, pesca, turismo, cultura, políticas activas de emprego e un longo etcétera están residenciadas, sobre todo, na Xunta de Galiza. E, de momento, o que imos coñecendo das reunións do presidente da Xunta con unha pretendida comisión de expertos económicos son, sobre todo, recomendacións a outras administracións. Pero para que o señor Núñez Feixóo exerza de comentarista, criticando o mal que o fai o Goberno central ou recomende a outros o que hai que facer, non se precisa autogoberno. Abonda con que intente facerse un oco en la sexta noche, por poñer un exemplo. Autogobernarse significa autorresponsabilizarse, exercer as competencias que como país temos atribuídas. Por esa razón, tamén a nosa moción propoñemos que a Xunta de Galicia, en diálogo con outras administracións, forzas políticas e axentes sociais, impulse un plan de reactivación económica. Por estas razóns, solicitamos o voto favorável a esta moción.
Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Bueno, aceptamos la enmienda porque no altera el contenido de la moción, pero sí tenemos que puntualizar. Hay normativa específica que permite la contratación de personal para prestación de servicios sociales ante la situación de pandemia del COVID. Hay posibilidad de contratar a través de programas que no sirva como excusa para no hacer nada. Recordar que la normativa de estabilidad presupuestaria fue aprobada por exigencias de la Unión Europea y en cumplimiento de la reforma de Zapatero del artículo 135 de la Constitución, en un momento en el que España iba a ser rescatada por Europa. Veremos ahora qué pasa. Pedimos su modificación para que los remanentes del superávit ante esta situación extraordinaria puedan ser utilizados por las entidades locales y se flexibilice la regla de gasto y que los ahorros de las entidades locales no sean confiscados por el Gobierno del Estado. 30.000 euros entre el superávit de 2019 y remanentes de estos últimos años. No queremos sustituir la ley Montoro por el decreto Montero y que el Gobierno se apropie de ese dinero aprovechando el estado de alarma. Esperemos que escuche a las entidades locales. En cuanto a la moción presentada por el BNG, obviamente no podemos apoyarla. Ya no sé cómo llamarles, señor Jorquera, señor Xorqueira, porque usted cambia los nombres a todo el mundo. Ustedes ya están en campaña mientras la Xunta está salvando vidas. La Xunta ha ido por delante del resto de administraciones desde el primer minuto de esta crisis en todos los aspectos, sanitario, social y económico, en anticipación, en planificación y en activación. Constituyó el CECOP el viernes anterior a la declaración de estado de alarma, con la delegación del Gobierno y el presidente de la FEGAM. Respecto a la reactivación económica, lo primero que hizo la Xunta fue crear un comité de expertos, no supuestos, sino expertos, para minimizar el impacto de la crisis, definir las líneas a seguir, identificar posibles escenarios y proponer acciones económicas, laborales y fiscales. La Xunta ya elaboró un plan para la recuperación de los sectores cultural y turístico, con 27 millones de euros para reactivar dos sectores que suponen el 13% del PIB y el 14% del empleo en Galicia. La Xunta habilitó otros 5,1 millones de euros a través de medidas enmarcadas en el Xacobeo 2021 que se reorientan para dar prioridad a las iniciativas de impulso económico y de activación del consumo y del empleo. Fue la primera en reactivar la obra pública y en facilitar la privada. Mantiene el periodo medio de pago a proveedores en 15 días. Más medidas, activación de una ventanilla única de apoyo y asesoramiento inmediato a autónomos y pymes para reactivar su actividad, para la que se destinan más de 3,6 millones este año. Aplazar el pago de los préstamos autónomos y pymes formalizados a través del IGAPE y SES Galicia, que movilizan 265 millones. Línea de financiamiento para autónomos y pymes a través de préstamos que movilizan 250 millones, ayudando a pagar gastos. 2,5 millones en ayudas a la reorganización productiva para equipamientos COVID del IGAPE. 10 millones de euros en préstamos para que las empresas puedan reorientar la actividad en fabricación de material de protección. Acuerdo con las entidades financieras para adelantar el pago de los salarios a más de 200.000 trabajadores afectados por los ERTEs que aún no ha pagado el Estado. Avala un total de 1.500 euros por trabajador con un tope mensual de 750 euros. La Xunta ha ido por delante y le aseguro que seguirá yendo por delante. Lo que espero, señor Jorquera, es que exija a sus socios del Gobierno de Madrid que adopten medidas de reactivación, porque veo que los obvia en su propuesta, no les exige nada, ni una crítica al reparto desequilibrado de los 16.000 millones de euros a las comunidades autónomas. Ustedes que tanto defienden la independencia y la autonomía de Galicia, pues no han protestado por ese discriminatorio y desequilibrado reparto, ni a la discriminación a los gallegos para poder pasear o pescar o abrir mercados. Ni una crítica hemos oído por parte del BNG. Eso sí, han comenzado la campaña electoral contra la Xunta. Gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Poder dirixirse, si o señor Jorquera como o señor Jorquera, se quere facer polo nome, se antepón o don, como xa contou antes, chámase Francisco Xesús. Diga, señor Jorquera. Sí, non é para entrar en debate, simplemente para anunciar que vou agasallar a señora Gallego con dicionario para que, consultando o dicionario, vexe a diferencia entre touciño e velocidade, porque son Francisco Xesús, porque teño nome en galego, e son Jorquera, porque o meu avó paterno era de Cartagena. Cartagena de Murcia, non Cartagena de Indias. Ben, vai rematar o debate sobre os nomes propios demais. Ten a palabra a señora Martínez por Ciudadanos.
Bien, muchas gracias. Desde Ciudadanos ya considerábamos, antes de la llegada del COVID, que era necesario revisar la regla de gasto, como ya explicamos en pleno, a raíz de una moción presentada por otro grupo municipal. Debería revisarse, dado que carecía de sentido que aquellas instituciones con unas cifras elevadas de superávit no puedan mejorar los servicios públicos, sobre todo si además estos son particularmente incompletos o carecen de recursos. De hecho, antes de la necesidad de agilizar este procedimiento por el COVID, considerábamos que se tenía que redefinir la regla de gasto para ejercicios futuros a través de instrumentos normativos que especifiquen la aplicación de la regla de gasto. Como Ciudadanos ha anunciado ya en el Congreso, nuestra formación ha venido trabajando mediante las comisiones parlamentarias, principalmente en la de Hacienda, en colaboración con otras instituciones como la AIREF, para buscar una solución al margen y la casuística propia de este superávit, y más aún si estas instituciones siempre han cumplido con la regla. Asumiendo el contexto actual, el último Real Decreto nos deja muchas dudas sobre el destino, no deja muchas dudas sobre el destino del superávit de 2019 de los ayuntamientos. Se puede destinar a gastos sociales asociados al COVID el 20% del remanente, una vez cumplidas las obligaciones de la Ley de Estabilidad, que son fundamentalmente las obligaciones pendientes y pago de deuda. Es más, aparte de esta iniciativa, la FEMP ha emitido un documento donde van más allá y abogan por la supresión del límite de la previsión de la estabilidad presupuestaria para la aplicación del 20% del superávit, es decir, que no haya que destinar dicho dinero al pago de deuda con carácter prioritario, sino que pueda destinarse directamente a gasto social asociado a la lucha contra el COVID. Nosotros estamos de acuerdo con esta flexibilización de la regla de gasto, es más, abogamos porque los ayuntamientos excepcionalmente puedan destinar el 100% de su superávit y no es solo el 20%. En la moción, en cambio, piden la derogación de la Ley de Estabilidad Presupuestaria de 2012. Desde Ciudadanos compartimos, junto con la AIREF, que es razonable el uso de los superávit, pero sin caer en déficit ni incumplir las reglas marcadas por la Comisión Europea. Compartimos también reclamar un fondo adicional al Gobierno central, pues hay competencias que los ayuntamientos no pueden asumir sin una financiación extraordinaria adjunta. Otra incongruencia que debería modificarse es que esta ley contempla una cláusula que exime en circunstancias excepcionales al Estado y a las comunidades autónomas de su cumplimiento, al igual que las reglas europeas, y deja fuera, incomprensiblemente, a los ayuntamientos que no pueden acogerse a esta circunstancia. La AIREF abogó por el uso del remanente a cambio de no incurrir en déficit en 2020 y de que los gastos se destinen a paliar la crisis. Creemos que se deben hacer modificaciones, pero unas reglas de juego serán necesarias cuando, tras superar esta crisis, debamos mantener un rigor en el gasto igual para todas las administraciones. Por tanto, en el caso del bloque nacionalista, si modifican la derogación por la modificación de la ley, como proponemos en nuestra enmienda, podríamos votar a favor. En el caso de la moción del PP, votaríamos a favor si no aceptasen la enmienda, pero con la enmienda, con la ley de la derogación, pues nos vamos a abstener en las dos mociones. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Por la Marea Atlántica, señor Martínez. Señores e señoras do Partido Popular, creo que isto vai resultar entrañable. Eu sempre me pregunto como é posible que, sendo nós moito máis útiles para a sociedade que a vostedes, sexan vostedes tan difíciles de desaloxar ás veces as institucións. Eu sei que para esta desgraza, porque é unha desgraza, hai moitas explicacións, algunhas son inalcanzables para nós, o poder ou o tamaño do poder dos seus amigos, ou a habilidade cultivada durante décadas para parasitar institucións, pero hai outras menores, e unha desas razóns menores ven agora ao caso. É que non teñen vostedes ningún pudor. Non é que mintan mellor que a outros, que tamén. É que, ademais, minten como con tranquilidade de espírito. Tanto lle dá unha cousa como a contraria. Bueno, benvidas, en todo caso, a defensa da autonomía local, benvidos á defensa dos servizos públicos, benvidos á defensa dos aspectos máis progresistas da Constitución. Chegan tarde, pero chegan. Podían ternos aforrado anos de recortes e privatizacións, pero polo menos rectifican. Chegan polas razóns equivocadas. Faltalles valentía para reclamar a derrogación da Lei Montoro, pero cando venos, de alguma maneira nesta moción, veñen a recoñecer que o que fixeron profundizando no mal que fixo o cambiazo do artigo 135 foi poñer en risco as nosas vidas, moitas vidas, como ven de poñer dramáticamente de manifesto o coronavirus. O que non se entende, señora Gallego, é que fagan este esforzo, que fagan o esforzo de chegar hasta aquí, pero logo bloqueen unha declaración institucional proposta pola Marea Atlántica
que ia na mesma liña do que vostedes din que defenden agora, con algunhas vantaxes, eso sí. A súa moción é oportunista, a nosa proposta de declaración era oportuna. A súa moción entendo que responde á inminente convocatoria electoral e se trata de enredar, e se no enredo o Goberno do Estado sae mal parado mellor. Polo contrario, a nosa declaración, que agora convertemos nunha emenda á súa moción e que compartimos co Partido Socialista e co BNG, iba claramente encamiñada a responder a un problema real, e é que o persoal desta casa, por moito que traballe, é insuficiente para atender todas as necesidades derivadas da crise do coronavirus, que se necesitan reforzos con urxencia e que o Goberno do Estado ten que eliminar xa restriccións e dar facilidades xa para que eses reforzos se fan efectivos. Desde logo que unha soa prestación nos próximos meses quede sen conceder por falta de mans para xestionala sería un fracaso. Confío en que a súa moción saia aprobada coa incorporación da nosa emenda e confío tamén en que saia adiante a moción que presenta o BNG e que agora debatemos de maneira conxunta. O noso voto, dende logo, como sabe, o BNG vai ser favorable, aínda que non esteamos de acordo co 100% do que se di na moción. Estamos de acordo na derrogación da Lei Montoro, temolo defendido aquí e non só aquí en múltiples ocasións. Estamos de acordo en que sería inadmisible que o Ministerio de Facenda, nun momento como este, confiscase o aforro das administracións máis próximas á cidadanía. Estamos de acordo en pedirlle á Xunta que faga algo polas PEMES, algo polos autónomos. Estamos de acordo, claro, en que Feijóo se faga cargo da situación con medidas de reactivación económica e non só con culebróns electorais absolutamente irresponsables. O que non compartimos, señor Jorquera, aínda comprendendo as razóns polas que se di, é que se insista tanto nas limitacións das administracións locais á hora de desenvolver políticas económicas e de emprego. Con imaxinación, con traballo e con alianzas, como están a demostrar moitas outras cidades, os concellos poden chegar moito máis alá do perímetro das súas competencias e facelo, ademais, cunha perspectiva transformadora. Creo, con todo o respecto, que este Goberno necesita que o empurren cara adiante, non que lle dean argumentos para seguir parado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Pecha o debate o señor Lajetuña. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dun debate conxunto de dúas mocións. A mí gustaría decir que compartimos, señor Jorquera, instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha un plan galego de reactivación económica, como non pode ser de outro xeito. E compartimos, efectivamente, que as administracións teñen unha serie de competencias. Non impide que fagamos algúns esforzos, sen dúbida, témolo compartido aquí en outros ámbitos, pero tamén sabemos que non lle corresponde á administración local convertirse noutra cousa diferente. E, mentras tanto, que o Goberno galego pois non asuma o seu plano competencial. E compartimos, señora Gallego, a necesidade de que a coñecida como Lei Montoro deixe de ser tal. Efectivamente, como non imos a compartir o igual que o ten expresado a Federación Española de Municipios e Provincias, calquera pretensión de bloqueo respecto dos fondos municipais só cabe opoñerse e defender a maioría de idade das corporacións municipais. Respetar a autonomía constitucional, por suposto, flexibilizar as reglas para o uso do superávit, tamén, e, polo tanto, a modificación da legislación correspondente. Nós entendemos que o Concello da Coruña debe de contar con recursos dabondos para poder mobilizar con axilidade e solucionar os problemas que, como administración máis próxima ao cidadá, pois detectamos non só durante a evolución da crise sanitaria, que tamén, pero que se puxo moito máis de manifesto cales son as realidades do día a día. Ter que actuar sobre a emerxencia non o fai unha administración centralizada, sesa a da Comunidade Autónoma dende Compostela ou sesa a administración do Estado dende a capital de España. Ao final, os gobernos municipais están pegados á realidade da cidadanía e, polo tanto, compartimos, sen dúbida ninguna, tanto o que expoñía o señor Jorquera como o fondo do que aquí se expuxo por parte da señora Gallego.
Pero facémolo, ademais, con unha aportación en positivo, cunha emenda conxunta co grupo do BNG e da Marea, pensando que é posible que todos participemos da mesma idea. Non tería sentido privar agora de recursos aos concellos, xustamente cando máis necesario é e cando máis necesarios son esos fondos para a asistencia social e a reactivación económica. Tamén agardamos, como non pode ser de outro xeito, que o Goberno de España non leve adiante ningún tipo de actuación que poida supoñer privar os concellos dos recursos propios que pretendemos precisamente destinar a actuacións de proximidade. Por lo tanto, temos unha posición favorable e unha posición favorable para ser capaces de, entre todos, pois seguir traballando na maioría de idade das corporacións locais e, sobre todo, tamén pedíndolle a cada quen que asuma as súas responsabilidades, porque a Xunta de Galicia, como decía o señor Jorquera, tamén ten a súa responsabilidade en materia económica. Supoño que no tempo no que estamos e co que ven por diante, máis pronto que tarde teremos noticias, porque hai moitos autónomos e moitas PEMES en Galicia que están esperando que as competencias que ten a Xunta as ejerza. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Se me estropeó aquí el contador de tiempo. Ben. Imos votar, gracias, as mocións por separado. Na moción do Bloque Nacionalista Galego hai unha emenda de sustitución de Ciudadanos. Correcto, mantén vostede a emenda. Mantén vostede a emenda. O Bloque Nacionalista Galego acepta a emenda ou a rexeita? Rexeitámola. Ben, pois procedemos, en primeiro lugar, a votar a emenda presentada, a emenda de sustitución presentada por Ciudadanos. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Moitas grazas. Señor García, sobre a emenda de sustitución de Ciudadanos. Ciudadanos, o seu voto. Abstención. En contra. Señora Sobral. En contra. Perdón. Abstención. Perdón. Señora Sobral. En contra. Señora Cendán. Abstención. Abstención. Queda. E pasamos a votación sobre a moción que presenta o BNG. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Señor García, sobre a moción do BNG. Abstención. Abstención. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. Abstención. Prospera a moción. Sobre a moción do Partido Popular existe unha emenda conxunta de sustitución por parte da Marea Atlántica, PSDG-PSOE e Bloque Nacionalista Galego. A propoñente acepta a emenda? Sí. Ben, pois votamos, polo tanto, a moción coa emenda incorporada. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Señor García. Sobre a moción do Partido Popular. A favor, señora Sobral. A favor. A favor, señora Cendán. A favor. A favor. Esta moción. Moitas grazas. Seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o reparto de máscaras. Señora Beira. Sí, grazas, señora alcaldesa. Con esta moción desde o BNG propoñemos que o Pleno do Concello da Coruña inste o Goberno municipal, a reclamar á Xunta de Galiza o establecemento dun sistema de acceso aos sistemas de protección, máscaras e luvas fundamentalmente, dun xeito controlado e seguro, evitando que se produzan aglomeracións ou saídas das vivendas coa finalidade de facerse con eles e garantindo que cheguen a todas aquelas persoas que precisan deste material para o desenvolvemento da súa actividade vital ou laboral. As razóns que motivan a presentación desta moción son dúas.
Primeiro, que a Xunta de Galiza é a administración con competencias en materia sanitaria e de saúde pública, e por este motivo non podemos concordar coa emenda presentada polo Partido Popular, que fala de mando único do Ministerio de Sanidade. Até onde nos sabemos, a Xunta de Galiza non se lle retiraron as competencias en materia sanitaria. Polo tanto, ten marxe de manobra para cumprir co que pedimos nesta moción. O que pasa é que é moito máis sinxelo sentarse a comentar. Somos moi críticos co esquema centralista co que se xestionou esta crise, máxime cando as competencias sanitarias están residenciadas nas comunidades autónomas. En Alemaña, poñamos o exemplo de Alemaña, o Goberno federal exerceu un labor de coordinación, pero non centralizou asumindo as competencias dos Länder e a súa resposta á crise revelouse eficaz. Se a Xunta de Galiza ten as competencias en materia sanitaria de saúde pública, o que ten que facer é exercelas. E para exercelas hai que responsabilizarse, establecendo un sistema de xestión que teña en conta as nosas necesidades e as nosas propias características. E a segunda razón que motiva a presentación desta moción é que o actual sistema de reparto de máscaras é ineficaz. Tras acordar o Goberno do Estado o reinicio de parte da actividade empresarial, asistimos a situacións absurdas. O reparto masivo de máscaras fíxose en estacións de metro, intercambiadores de transporte, etc. E pretendeuse facer exactamente o mesmo aquí, cando somos un país con unha grandísima dispersión de poboación e un sistema de transporte público moi deficiente, que fai que a maioría da xente teña que acudir en coche a traballar. A consecuencia é que, mentre se repartiron máscaras de xeito indiscriminado en paradas de autobús, nun contexto no que, ademais, a xente se está retraendo, como dicíamos noutra moción, de usar o transporte público, milleiros de traballadores tiveron que se reincorporar aos seus postos de traballo carecendo das mínimas equipas de protección individual. Como é absurdo que mentres algunhas persoas fixeron un acopio grande de máscaras para sí propios, as provisións de máscaras seguen sendo absolutamente insuficientes para atender as necesidades de persoas que desenvolven labores cun alto risco de contaxio. Por iso, creemos que é imprescindible establecer prioridades, artellar un sistema de reparto e de distribución obxectivo e controlado, sen caer en distribucións indiscriminadas. Dado que neste momento non existe material suficiente dispoñível para garantir o acceso universal da poboación e debe priorizarse a necesidade obxectiva do mesmo. Noutras comunidades tense artellado un sistema de entrega polo propio sistema de saúde. A Xunta podería dotar as farmacias de material e garantir o acceso controlado o mesmo a través da tarxeta sanitaria, como aconteceu noutras comunidades autónomas, de modo que se poida contrastar tanto a necesidade como a disponibilidade do material. Pode ser unha das fórmulas, mas, en todo caso, cremos que é necesario que a Xunta estableza un sistema de acceso ás equipas de protección controlado e seguro. Por esta razón, solicitamos o voto a favor. Moitas grazas, señora Beira. Señora Martínez, por Ciudadanos. Si o noso voto é indudablemente favorable a esta moción e máis, nos engadiríamos a exixencia de facer obrigatorio o uso das máscaras para toda a poboación, como xa semella que por fin así será. Un dos tantos fracasos do Goberno central na xestión da pandemia está a ser o despropósito co uso das máscaras. Recórdolles que por primeira vez o 2 de abril o presidente do Goberno pisaba a rúa para visitar unha fábrica onde se estaban producindo respiradores. E o que chamou a atención era que tanto o presidente como o ministro de Sanidade, os dous, levaban máscara e luvas e non ían ver enfermos, ían ver persoas traballando nunha empresa, o mesmo que cando calquera de nós ou dos nosos veciños saímos á rúa a comprar e agora tamén ás terrazas e nos cruzamos con xente. E digo que chamou a atención porque ata ese mesmo día, tanto o director do Centro de Alertas e Emerxencias Sanitarias, Fernando Simón, como o ministro de Sanidade, nos decían que as máscaras non eran necesarias para sair á rúa ou a mercar. Palabras do ministro Salvadorilla. Las mascarillas sirven, pero sirven para lo que sirven. No son necesarias en España para ir por la calle. Palabras de Fernando Simón. Que las usen las personas con síntomas. El resto de la población, no. 2 de abril, dicíndonos ao mesmo tempo que
Tenemos que aprender cómo funcionan otras sociedades, como pueden ser los japoneses, en la transmisión de la gripe, y que tenemos que aprender a utilizar los equipos de protección personal a medida que estén disponibles en grandes cantidades. Todo por non decir mascarillas. O problema é que seguimos sen mirar que fan outros países que van por diante. Se o uso das máscaras está funcionando nos países nos que se impuxo e aínda así están notando un repunte, por que non facelo obrigatorio aquí? Sobre todo agora que estamos vendo tantas aglomeracións nas zonas nas que estamos na fase 1. Este pasado martes preguntaban a Fernando Simón pola obrigatoriedade das máscaras e dicía: son de moi alta recomendación para a xente que salga a la calle. A obrigatoriedade non a ve, pero sí que di que sobreactuar en la prevención de riesgos puede estar bien, pero creo que debemos incidir en otros aspectos. La mejor mascarilla es el distanciamiento de 2 metros. Onte mércores, por fin, empezaban a plantexarse o uso obrigatorio, pero atención, porque hai factores políticos para decidir el uso obrigatorio de las mascarillas. Decía Simón onte, despois de 60 días confinados en estado de alarma e sendo España un dos países con máis contaxios e mortes por número de habitantes. E cales son eses factores políticos? Non querer recoñecer que se equivocaron ao non recomendar o uso das máscaras, a non querer recoñecer que había que aprovisionarse de material de protección cando había que facelo. Creo que deberían descoitar máis os expertos. Por exemplo, o portavoz da Sociedade Española de Médicos Xerais decía rotundamente sí debería de ser obligatoria porque la desescalada se puede convertir en un precipicio. No nos estamos comportando según las normas sanitarias. Se está tomando una relajación en las medidas y la mascarilla ha demostrado que evita la propagación. Debería de ser obligatoria. Vamos siempre por detrás de los acontecimientos. Lo obligaremos cuando ya sea tarde. Máis preto de aquí o prestixioso doutor Diego González Rivas, que todos coñecemos, que opera por todo o mundo, sobre todo en países asiáticos. Hai uns días comentaba que algúns compañeiros no mesmo mes de marzo lle preguntaban que como era posible que en Europa non se levasen mascarillas. A isto decía, nos países asiáticos ninguén se plantexa non levar máscara. Creo que todo el mundo debería llevar mascarilla, es beneficioso e en outros países está funcionando. Por favor, fiémonos dos expertos e tamén dos expertos en compras e evitar compras fraudulentas de material sanitario. Imos a votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, boas tardes a todas as persoas que traballan para que se celebre este pleno e tamén aos que nos siguen polo streaming. Quero sumarme en primeiro lugar ás condolencias que se transmitiron desde este pleno ás persoas que perderon seres queridos e ao mesmo tempo agradecer a todas aquelas persoas que traballaron para que puidéramos sobrevivir a esta pandemia da mellor xeito posible. Pasamos o peor, quero pensar, pero queda moito camiño aínda, así que moitos ánimos. A Marea Atlántica tamén vai votar a favor da moción do BNG porque nos parece unha demanda sensata establecer un sistema de reparto seguro que evite aglomeracións, controlado e que faga chegar as mascarillas a todas aquelas persoas que as precisan. E eu engadiría máis, sen que se convirta nun artefacto electoral propagandístico. Nos gustaría pensar que as mascarillas son bens de primeira necesidade, que están aí para salvar vidas e para protexer a saúde das persoas e que en ningún caso procede, nunhas circunstancias como estas, facer das mascarillas un artículo de merchandising político. Eu creo que as mascarillas protagonizaron algúns dos episodios máis surrealistas e máis delirantes desta pandemia que nos tocou vivir, dende efectivamente o desconcerto inicial sobre se había que utilizalas ou non utilizalas aquí no Estado español, pero tamén na Organización Mundial da Saúde, debate seguramente condicionado pola súa escaseza e a dificultade de abastecemento de mascarillas e de protectores xa en primeiro lugar para abastecer as profesións prioritarias. Creemos que deste tipo de episodios temos que aprender e que a pandemia nos obriga tamén a reflexionar e a modificar cousas de cara ao futuro. E, sen dúbida, unha delas é reducir esa extrema dependencia de terceiros países e de poucas mans de artigos que son de absoluta e primeira necesidade. Esa é unha das reflexións e esa é unha das liñas de transformación que teñen que vir unha vez pasados estes momentos agudos. A mascarilla tamén foi testemunha das peores actitudes na política a hora de desenvolver prácticas de rapiña e de acaparación incluso entre destacados mandatarios a nivel internacional. As mascarillas, neste caso, testemunha pois da mesquindade da política que realmente tamén nos debe facer reflexionar.
As mascarillas nos demostraron a desprotección daquelas persoas que precisamente estaban aí para protexernos a nós, e foi o persoal sanitario, pero foi tamén o persoal de atención a domicilio, e foi o persoal que estaba atendendo as nosas persoas maiores nas residencias, e foi o persoal que estaba aí encargado de que puidéramos facer fronte á epidemia do mellor xeito posible. Outra reflexión que temos que facer realmente a onde encamiñamos aos nosos servizos sanitarios de atención ás persoas. A suba do prezo das mascarillas, esa inflación que facía das mascarillas, insisto, un artigo de primeira necesidade, un ben de luxo accesible a só uns poucos, ata que se regulou o prezo dende o Ministerio e ese facilitou que foran polo menos máis accesibles do que eran antes. Tamén as mascarillas protagonizan un dos episodios positivos deste acontecemento, que é a autoorganización da poboación que se lanza masivamente a coser nas súas casas para proporcionarlle mascarillas a aqueles sitios onde non está podendo chegar a administración. Concretamente, no Grupo de Apoio Mutuo da Coruña se confeccionaron máis de 5.000 mascarillas que, atención, se repartiron no CHUAC, se repartiron no Hospital de Oza, se repartiron en residencias de ancianos e, por suposto, en negocios particulares, asociacións, entidades, etc., chegando a eses sitios onde a Administración non é capaz de chegar. Quédanos un último capítulo das mascarillas e é a reincorporación á rutina e a vía de traballo. Estamos preparadas realmente para reincorporarnos á vida pública, para reincorporarnos ao traballo. Están as medidas preventivas en marcha, están os materiais de protección en marcha, están exploradas as posibilidades de teletraballo. Eso verémolo nas vindeiras semanas. Aprendizaxes que hai que sacar da pandemia para, efectivamente, reconstruir e reparar, pero, dende logo, transformar para facernos máis fortes de cara ao futuro. Moitas gracias. Muchas gracias, señora García. Polo Partido Popular, señor Fernández. Muchas gracias, alcaldesa, y buenas tardes a todos. Yo también quiero empezar uniéndome a las condolencias y a los deseos del resto de la corporación y a los reconocimientos que establecimos y que expresamos en la declaración institucional. Buenas tardes, es un placer volver a estar aquí con todos. Permítame un comentario anterior, señor Jorquera. Si usted quiere que le respeten el apellido y que no se lo cambien, creo que, permítame el comentario, debería empezar también por respetar el del presidente de la Xunta, que no es como usted lo nombra. Yendo al caso de la moción, como pueden ver en nuestra enmienda, pues compartimos el espíritu de esta demanda, pero creemos, sin embargo, y con toda la humildad, que creemos que no está bien solicitado, que hay que solicitárselo al Gobierno del Estado, porque por Real Decreto se declara el estado de alarma, el mando único sanitario está en manos del Ministerio de Sanidad y expresamente incorpora un artículo que centraliza las compras por decreto. Y ese mal reparto y ineficaz reparto del que habla usted en los transportes lo hizo la propia delegación del Gobierno, incluso creo que con poca coordinación con las otras administraciones. Señora Beira, creemos que debe trasladar esta moción al Gobierno del Estado, ese Gobierno al que ustedes apoyan y que una vez más vuelven a traicionarles, pero un Estado que no solo apoyan ustedes, sino que no solo nos ha confiscado el dinero, lo último, 100 millones de euros en políticas de empleo en estos días, sino que además ahora nos está expropiando nuestras propias competencias y el autogobierno, e incluso las sanitarias, pero muchas otras. Ese es el Gobierno al que ustedes apoyan, que está, como digo, expropiando y confiscando hasta el propio autogobierno, pero aún así siguen contando con ese apoyo del BNG. Ese Gobierno que, como bien decía la portavoz de Ciudadanos, repartió y distribuyó miles de mascarillas defectuosas, por eso a lo mejor quieren que lo haga la Xunta, porque se fían más de la gestión de la Xunta, o el que no pidió en las compras públicas a través de la Comisión Europea y las compras conjuntas, y no entramos porque no se pidieron. Entendemos que por eso a lo mejor incorporan a la Xunta. Como este mando único no llegaba, pues la Xunta hizo sus compras, porque si estamos esperando por el Estado, todavía teníamos mucho que esperar. Le doy un dato. El 12% del material que se repartió desde el Gobierno autónomo fue entregado por el Gobierno central, el 88% por el Gobierno autonómico en compras del Gobierno autonómico. Señora Beira, si tanto quiere hablar de las mascarillas, a ese Gobierno que apoyan, ¿por qué no le piden que reduzcan el IVA? Señora García, usted habla y dedicó media intervención a decir que es un bien de primera necesidad.
Ustedes gobiernan en Madrid, bájales el IVA, que tiene el 21 para las compras privadas. En vez de hacer decretos para meter a alguien en el CNI, hágalo para bajar el IVA en las compras de los privados que gobiernan en Madrid. Ya están gobernando. El hecho es que, y creo que también decía muy bien la portavoz de Ciudadanos, concreten desde el Gobierno central un criterio único asistencial de cómo utilizarlas y dónde y por qué. ¿Por qué no hacen ese decreto a nivel nacional de cómo utilizar esas mascarillas? Y den las normas para la fabricación y la certificación de estas mascarillas. Eso es lo primero que podíamos pedirles a ese Gobierno. Y segundo, la Xunta ha repartido casi 4 millones en los colectivos más necesitados y favoritos, necesitados por la protección. Lo hizo con casi 1 millón a través de los concellos, lo hizo con 2,5 millones a través también de entidades y de su propio reparto, y lo hizo también, y lo hace a través de la tarjeta sanitaria, dándoselo a las personas que más los necesitan, jubilados y personas con poca capacidad económica, porque hoy ya se pueden comprar las mascarillas, no son como los primeros días que había esas escasez. Termino ya, alcaldesa. Lo que hace la Xunta es repartir esos 4 millones y llega a casi 700.000 personas entregando la tarjeta sanitaria y entregándolo y pidiéndolas en las farmacias. Por eso se está haciendo, pero con los colectivos que más los necesitan, económicamente y sanitariamente. En cualquier caso, creemos que por eso no estamos de acuerdo con ella y por eso presentamos la enmienda, deben de pedírselo al Gobierno central, señora Beira, y dejen de regalarle su voto a cambio de nada. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Pecha quenda, señor Lajetuñas, polo Goberno. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera e señora Beira, o Grupo Socialista comparte con vostedes a necesidade de mellorar que teñamos todas as ferramentas de protección e, desde logo, nos parece razoable a moción que aquí se trae. Entendemos que non se trata de formular un debate preelectoral. Eu entendo que o señor Fernández Prado, non querendo seguramente, porque reina a concordia, pois non pudo resistirse a seguir, aínda que fose de forma intermitente, a liña do señor Casado con críticas ao Goberno de España. En fin, creo que axuda eso en pouco. En calquera caso, non creo que ninguén estea para dar leccións do que costan ou deixan de costar os votos no Congreso dos Deputados, señor Fernández Prado. É dicir, as organizacións políticas chegan a acordos todas, incluso os que, primeiro non sabían que había máis lingua que a castelán no Estado e despois falaban o catalán na intimidade, co cal, creo que tampouco hai que andarlle metendo o dedo no ollo a ninguén, porque non se trata diso. Non se trata diso. Trátase de ver como se pode canalizar, que é o que se pode facer mellor. Por poñerlle un exemplo, este goberno local ten traballado razoablemente, diría eu, dende o primeiro momento, como vostedes ben saben, para garantir o suministro do material de seguridade e de protección para todos os empregados municipais e colectivos da cidade que por diferentes circunstancias o precisaran. Dende a declaración do estado de alarma, o Concello da Coruña ten repartido perto de 250.000 mascarillas con distintos niveis de protección entre diferentes servizos municipais e entidades da cidade. Empresarios da hostelería, os cales se lle chegaron máis de 25.000 máscaras, cerca de 15.000 que foron para o ámbito da mobilidade urbana, tamén 5.000 nos mercados municipais, todo tipo de material de protección a diferentes colectivos, incluso, fíxese, señor Fernández Prado, aqueles que penso que pouca competencia debe ter o Concello cando estamos a falar de portos ou falamos de actividade pesqueira. É dicir, 2.500 máscaras foron entregadas polo Concello a tripulacións de barcos que operan na Coruña ou incluso os propios empregados da lonxa. Creo que do que se trata é de sumar e de contribuir e de facer aportacións que, en calquera caso, creo que deben de estar
ben fundamentadas. Por lo tanto, que a Administración Autonómica, que é a que ten as competencias en sanidade, actúe, coordine e traballe facendo uso desas competencias non debe de estar mal visto. E si quero recordar, efectivamente, que tamén temos agradecemento para todas as administracións que teñen axudado e que nos teñen trasladado pois as súas compras e nos teñen facilitado. Sexa o Estado, sexa a Xunta de Galicia, sexa a propia Deputación Provincial, incluso, permíteme a brincadeira, temos que acordarnos, eso tamén é herencia, señor Varela. Digo Varela porque o teño enfrente. Cando falan tanto do vazquismo, pois mire, tamén temos que darlle as gracias á cidade china de Yantian, porque nos fixo entrega de 100.000 mascarillas. E sabe por que eso vostede? Supoño que o saberá. Pois iso tamén é herencia das relacións que se fixeron alá polo ano 2001 con esa cidade, cos hermanamentos que se provocaron, e iso tamén é herencia deses 28 anos de goberno a cidade. 100.000 mascarillas que temos que agradecerlle, sin dúbida ninguna, remato, señora alcaldesa, temos que agradecerlo, e o agradecemos porque iso tamén é solidaridade, e tamén é herencia. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Hai unha emenda do Partido Popular de sustitución a esta moción. O BNG non a acepta. O Partido Popular mantén a emenda? Sí. Ben, procedemos, polo tanto, a votación. Perdón. Dicía que existe unha emenda do Partido Popular a esta moción que non é aceptada polo Bloque Nacionalista Galego, polo que se vai votar en primeiro lugar a emenda do Partido Popular e de non prosperar esta a moción do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor da emenda do Partido Popular? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Señor García, o seu voto? A favor, señora Sobral. En contra. Señora Cendán. A favor. Me queda rexeitada. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións non hai. Señor García, votos sobre a moción? En contra. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. En contra. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada a moción. Terceira moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o anuncio da venda da planta de alo ibérica na Coruña, que se vai debater conxuntamente coa terceira das mocións presentadas polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, moción en defensa do emprego. Señor Jorquera, o seu turno. Grazas, señora alcaldesa, señor Fernández Prado. De verdade, de corazón, non quero agriar o bo clima con que empezou esta sesión plenaria. Pero quero facer unha aclaración, porque o que vostede acaba de decir antes lémbrame un chiste que circulaba hai anos cando don Mariano, para evitar mencionar o apelido, estaba na política galega. O chiste era o seguinte: hola, soy Mariano Rajoy e vengo al Pazo de Raxoi a unha junta de la Xunta. Cal é a diferencia? Mire, a diferencia é que Jorquera non é un apelido galego. Raxoi e Feixóo son apelidos galegos. E para que ninguén pense que quero faltarlle o respecto ao presidente da Xunta, non vou aclarar aquí o que significa Feixóo e como se traduce a outros idiomas. Agora, en calquer caso, se o señor Feixóo quere que o chame Feijóo, chámolle Feijóo, coa condición de que, cando compareza como presidente da Xunta, se exprese na lingua propia do país e respete sempre a toponimia do país que ten unha única forma, que é a galega. E agora vou centrarme nesta moción. Ben, esta moción está motivada polo anuncio de que Parter Capital vendeu ao Grupo Riesgo a participación mayoritaria na antiga factoría de Alcoa na Coruña. Unha noticia sorprendente e preocupante. Que se produce esta revenda tan só 8 meses despois da adquisición por Parter Capital evidencia que este fondo suizo o único que pretendía era especular con este activo e, por se fose pouco, os traballadores denuncian que en ningún momento foron informados, hai serias dúbidas sobre a solvencia e a praxe empresarial dos novos compradores,
Alcoa considera que esta operación é unha ruptura do acordo de xullo de 2019 e pode afectar o cumprimento dos seus compromisos e a empresa rusa Aquila Shipping desvincúlase de riesgo e quere facerse tamén co control. En definitiva, unha situación que engade aínda máis incertezas sobre o futuro da planta da Coruña e os case 400 empregos directos que dependen da mesma. Incertezas que se suman a falta dunha solución definitiva que garanta a viabilidade das industrias electrointensivas. E imaginamos que o Ministerio de Industria e a Xunta de Galiza algo terán que dicir, porque a venda da factoría de Alcoa a Parter Capital foi titulada polo Ministerio de Industria, co visto bo da Xunta de Galiza, e, segundo o Ministerio de Industria, aquela venda cumpría co compromiso de atopar unha solución integral e viável aos postos de traballo que estaban en risco. Por iso demandamos do Goberno Central e da Xunta de Galiza que se investigue a venda da Alu Ibérica e non se avale ningunha operación que non asegure a continuidade da actividade industrial e o mantemento do emprego. Instamos ao Goberno do Estado a articular unha solución definitiva para a industria electrointensiva e propoñemos tamén que se estuden cantas alternativas sexan necesarias para asegurar a pervivencia dun sector industrial estratégico, incluída a súa incorporación ao sector público. Facémolo, aínda que a ministra Maroto pechara a porta no seu momento a intervención pública baixo o irrefutável argumento de que, cito textualmente, en España non estamos en un régimen comunista. Non sei se a ministra esquece que a factoría de Coruña pertencía a Inespal, unha empresa pública que daba importantes beneficios e que pouco menos que foi regalada a Alcoa polo goberno Aznar. Por tanto, se se incumpliron os compromisos derivados daquel agasallo, é lóxico que o Estado interveña, como interveu o goberno italiano e o goberno sardo, creando unha empresa mixta de capital público e privado para reflotar unha fábrica de aluminio en Cerdeña moi semellante á da Coruña, como interveu tamén a Francia de Macron para asegurar a continuidade dos esteleiros STG France, ou como están intervindo moitos estados europeos para evitar que a crise provocada polo coronavirus provoque a quebra de empresas que consideran estratégicas. O mellor resulta que a señora Maroto considera que en Francia, Italia e noutros países europeos existen réximes comunistas. A Coruña non pode permitirse que se siga desmantelando o seu tecido industrial e menos na situación actual. Por esa razón, pedimos o voto favorável a esta moción e anuncio o voto favorável do BNG á moción da Marea Atlántica que se debate conxuntamente con esta. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo da Marea Atlántica, señor Lema. Boa tarde de novo. Quería solicitar, en primeiro lugar, señora alcaldesa, que lle permitisen a entrada a tres representantes da plantilla de Alcoa que están nestes momentos na entrada do Concello que queren entrar a pleno. Se vostede pode dicir que lle desen pasar, creo que as condicións de seguridade son suficientes para que eles teñan presenza aquí hoxe. Mire, señor Lema, non está no meu ánimo prohibirlle a entrada a ninguén neste pleno. Acordouse na Comisión de Voceiros e Voceiras, ali estaba a súa compañeira, a señora García, que esta sesión plenaria se desenvolvese sen público presente no salón, precisamente por motivos de seguridade e hixiene, toda vez que está garantida a publicidade desta sesión a través da retransmisión en streaming. A ese acordo da Xunta de Voceiros non houbo ningunha opinión contraria, mesmo se debateu a propia intendencia do Pleno en canto á separación que tiñan que ter os propios concelleiros e concelleiras, o sitio habilitado para os xornalistas que deixarían de ser os palcos e sería a tribuna de invitados e, polo tanto, que se pechara a asistencia de público que viñera de fora, toda vez, repito, que se pode seguir a sesión con carácter telemático. Nese sentido, non se permitiu a entrada de público, podería haber moitos interesados en asistir hoxe. Entendo que é un tema delicado o da defensa do emprego, que son traballadores que están
preocupados pola súa situación e, repito, non é a miña intención que non asistan a este debate. Podería excepcionarse no caso entendendo que foran asuntos ou expedientes onde tiveran a condición de interesados no dereito administrativo. Agarde un momento, señor Lema, que voulle dar unha explicación que sei que non vai a compartir, pero eu teño que darlle esta explicación. Repito, cando falamos de expedientes administrativos, de asuntos da parte resolutiva do Pleno que poden ter incidencia legal na esfera personal ou patrimonial de quen se considera interesado conforme o dereito administrativo, podería entenderse que sí poden asistir. Neste caso, trátase dun debate dunha moción. Repito que está garantida a publicidade desta sesión. Facer unha excepción, neste caso, a mí non me supón un problema. Eu non teño ningún problema en que veñan aquí 3 traballadores, 4 traballadores ou 5 traballadores. O que non me parece ben, señor Lema, é que se na Xunta de Voceiros e Voceiras chegamos a un acordo, eu me teña que enterar ás 16:31 minutos de que hai persoas na porta agardando por vir aquí, que vostedes, o seu grupo, ou vostede, que é o que os convidou a asistir a un pleno que é sen público, non tiveran o detalle de comunicarlle á presidencia desta corporación ou mesmo o resto de voceiros, confírmenme os voceiros se teñen coñecemento desto, que ia vostede convidar a algunhas persoas a acudir a este salón de plenos. Paréceme unha falta de respeto á presidencia e paréceme unha falta de respeto aos grupos municipais, porque tamén os señores voceiros do resto de grupos municipais poderían ter nesa liña, pois ao mellor ter invitado a outras persoas que consideraran interesadas nos debates que van ter lugar neste salón de plenos. E, polo tanto, esa é a razón. Existe outra razón, señor Lema. Estamos nun estado de alarma. Os motivos para sair á rúa están taxados no Real Decreto. Na fase 1 se permiten a maiores dos que están xa autorizados nese Real Decreto algúns máis, como pode ser acudir a unha terraza ou acudir a estar con familiares. Ademais, repito, dos que xa estaban previstos, como pode ser sair da vivenda para facer compras de alimentación, para ir á farmacia ou para atender a un dependente. Non está a asistencia aos plenos municipais contemplado nin no Real Decreto nin nas distintas órdenes ministeriais que regulan as distintas fases. Polo tanto, a presenza do público na sesión plenaria non estaría xustificada. Aínda así, repito, señor Lema, paréceme unha descortesía pola súa parte que pretenda invitar a público a asistir a este pleno cando na Comisión de Voceiros e Voceiras acordouse que sería unha sesión sen público. E, repito, ningún dos presentes nesa Comisión de Voceiros obxectou nin dixo nin mostrou unha posición contraria a ese acordo. Así está recollido na acta. Ben, señora alcaldesa, acaba de repetir vostede 3 veces o mesmo argumento durante 4 minutos. Espero poderei replicar cando menos durante 2 minutos. Non, señor Lema, sabe que pasa? Que eu controlo... Podo falar? Non. Señor Lema, agarde silencio. Señor Lema, agarde un momento. Non empecé nin a falar. Señor Lema, agarde un momento. Mire, a diferenza é que como presidenta da corporación eu podo repetir os argumentos 3, 6, 25 veces durante 4, 8 ou 20 minutos os que eu considere, porque teño a potestade de dirixir o debate. Pero non por o uso que eu faga dos minutos do tempo ou dos argumentos, vostedes teñen o 50% do mesmo tempo. Entón, vostede poderá replicar, se así o considera a presidencia, que son eu, o tempo que eu considere. E ten 3 minutos para a defensa da moción. Señora Rei, vostede acaba de inferir, de supoñer unha serie de cuestións que non son certas. Vostede acaba de supoñer que eu actúo a marxe do que se acorda na Xunta de Voceiros ou que eu convido a alguén a vir este pleno. Ninguna das dúas premisas son certas, as dúas son falsas. Eu non convidei a ninguén a vir este pleno, senón que me preguntaron se podían entrar os representantes dos traballadores. Acaban de preguntarmo hoxe. Co cal, o que vostede acaba de decir é falso. Por lo tanto, eu tampouco lle dixen a ninguén que transmitise nada na Xunta de Voceiros porque en ese momento non tiña este tipo de información. Por lo tanto, espero que vostede corrixa as súas informacións. Por outro lado, se vostede toma a decisión, que ten toda a potestade para facelo, para non deixarlle entrar neste pleno aos representantes dunha empresa que non estará interesada administrativamente no que acontece, no que aquí se debate, pero sí políticamente a moito, porque lles vai o seu futuro niso, se decide non deixarlle sentar, é a súa decisión. Vostede ten a potestade, tamén ten a responsabilidade.
Ben, antes de entrar en materia, señor Lajetuñas, xa sei que o señor Paco Vázquez puso a primeira pedra da Torre de Hércules, pero curiosamente a Coruña non ten un protocolo de amizade de irmandamento asinado con Yantián. Sabe, porque curiosamente foi a este concelleiro, por certo, nunha visita que tivo tamén o seu eco mediático, o que lle correspondeu iniciar esas relacións baixo o goberno de Xulio Ferreiro con esa cidade, Yantián, e acabouse facendo un protocolo de amizade que non é mesmo que un irmandamento. Pero, xa lle digo, como todos sabemos, Paco Vázquez puso a primeira pedra da Torre de Hércules e moitas outras cousas nesta cidade. Non sei se a cuestión de fondo realmente é a que lle molesta, alcaldesa. É evidente que vostedes non se preocuparon, non fixeron o que tiñan que facer na defensa dos postos de traballo, non só no caso que nos ocupa de Aeroibérica, senón tamén, está incluído no contido da nosa moción, no caso dos empregados do Hotel Atlántico. Non o fixeron, fixeron unha absoluta deixación de funcións, algo que os caracteriza, unha pasividade enorme. Non me extraña, porque malamente dan feito que teñen que facer, creo que, polo tanto, tratan de non sobrepasar un ápice as súas responsabilidades. Pero, por suposto, vostedes teñen responsabilidades directas e indirectas en ambos casos. No caso dos empregados no Hotel Atlántico, porque trátase dun arrendamento municipal, que ten suscrito un acordo con este Concello que obriga ao mantemento de emprego, que esa empresa escolleu unha fórmula, o expediente de regulación de emprego, que é a máis penosa para os traballadores. Non se acolleu o expediente de regulación temporal de emprego e que, polo tanto, vostedes deberían facer uso do que está suscrito por esa empresa nos pregos de condicións do seu arrendamento para, en tal caso, resolver o contrato. Non o fixeron. Nin da siquiera se reuniron cos traballadores. Si se reuniron, nos consta, coa dirección da empresa. E hai unha pregunta escrita deste grupo municipal nese sentido. Gustaría non saber a que acordos chegaron ou a que acordos non escritos coa dirección, coa actual dirección do Hotel Atlántico. Cuestión de Alcoa. A vostede reprocháronlle públicamente que non se interesase por esta cuestión. A súa homóloga do mesmo partido en Avilés, desde o primeiro momento, estivo del lado que tiña que estar, del lado dos traballadores. Tamén estivo en todo momento o goberno de Xulio Ferreiro con esta cuestión. Señora alcaldesa, eso botouse en falta. Dígollo desde a lealdade. Vostede ten que asumir un rol moito máis activo na defensa dos traballadores de Alcoa. Moito máis activo. Non porque sexa da súa competencia, porque vostede poida intervir ou non a fábrica, senón porque é da súa incumbencia, porque son postos de traballo da Coruña que non se deben perder. E vostede ten que facer toda a forza necesaria. E, ademais, o partido ao que vostede representa está ahora mesmo no goberno. Por certo, tamén é un compromiso que deben asumir a parte que corresponde do grupo do goberno o que compartimos bando político, teñen que asumir esta situación coa máxima compromiso. Non pode ser que se permita que un activo para o futuro da Coruña, como a antiga fábrica de Alcoa, cambie de mans ante a absoluta indiferencia das administracións. Máxime cando había un compromiso de tutelase do futuro desta empresa, que ahora mesmo está en mans de non se sabe quen, tal vez dun fondo boitre. Eu non vou facer causa do seu sexto en este momento. Ten vostede as súas razóns. Eu non é que as comparta, nin non as comparta, simplemente fago de intermediario. O que creo que non debo tolerar, e creo, por favor, pídolle que o rectifique, é que aquí non houve ninguna actuación desleal, porque non forma parte da miña maneira de proceder. Houve unha mera intermediación. En ese sentido, gustaríame que vostede o recoñecese e retirase as súas palabras. En todo caso, pídolle que emende a súa pasividade neste asunto ata agora, deixando pasar a estes traballadores. Sei que non o vai facer, pero eu creo que corresponde que lle transmita. E exiximos, no contido, na resolución da nosa moción, que este goberno municipal tome cartas no asunto inmediatamente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Por parte do Grupo Ciudadanos, señora Martínez. Ben, a delicada situación que atravesan moitos traballadores fai que sexa necesario que as institucións velemos dentro da nosa capacidade na súa defensa, que se apliquen ERTES en vez de ERES é unha reivindicación xusta dos traballadores e apoiamos apelando sempre á responsabilidade das empresas. En relación á Aeroibérica, é certo que no proceso da súa venda ao Grupo Industrial Riesgo, a función de supervisión e control que debía ser desenvolvida polo Ministerio de Industria foi moi deficiente. Este cambio de propiedade de Aeroibérica foi unha decisión do Ministerio de Industria, o cal lle responsabiliza do cumprimento do pacto para a venda. Ademais, cabe recordar que este grupo se presentou ao proceso de venda inicialmente e foi descartado casi desde o primeiro momento.
Nos encontramos cunha nova promesa do Goberno Central do PSOE de Pedro Sánchez incumplida, pois non é crible nin parece aceptable que esta venda se produza sin o coñecemento do Ministerio, da Xunta de Galicia, do Concello e do Comité de Empresa. Por todo iso, presentamos unha emenda de adición onde solicitamos que se inclúa un punto máis nos acordos, que é exixir ao Goberno Central que traslade ao Concello da Coruña un informe detallado de como se desenvolveu esa nova operación de venda e que coñecemento tiña o Ministerio de todo este proceso. Tamén incluímos que, cando ese informe se reciba, se nos facilite a todos os grupos municipais desta corporación. Compartimos tamén a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego en todos os acordos. De feito, o punto primeiro vai na liña da nosa emenda á moción da Marea. Únicamente engadimos que o resultado desas investigacións sobre a venda sexan postas en coñecemento de todos os grupos políticos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Partido Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos. Me adhiero plenamente a las palabras que hemos tenido todos, lamentando los fallecimientos por la pandemia y deseando la pronta recuperación de los enfermos. En primer lugar, nuestro apoyo total y absoluto a los trabajadores tanto del Hotel Atlántico como de Alu Ibérica. En ambos casos ya lo hemos hecho en reiteradas ocasiones en este salón y de manera directa. Señor Jorquera, si usted nos pregunta si apoyamos que el Gobierno central y la Xunta de Galicia estudien la nueva situación de la planta de Alu Ibérica y requieran al grupo inversor para concretar cuál es su plan industrial y los apoyos a inversores que han llevado a cabo, y al Gobierno del Estado para que tome la iniciativa y pedirle que aclare la situación y que se cumplan todos los compromisos adquiridos el año pasado con Alu Ibérica, nuestro apoyo es absoluto. Si usted quiere que el Gobierno del Estado y la Xunta de Galicia estudien cuantas alternativas sean necesarias para asegurar la pervivencia del sector industrial, de este sector industrial estratégico, nuestro apoyo es absoluto. Aunque ya le puedo adelantar que no creemos que salgan los números de una nacionalización como ustedes sugieren de antemano como conclusión a su estudio. Si usted quiere instar al Gobierno central para articular una solución definitiva para la industria electrointensiva, estableciendo una tarifa eléctrica y estable y económicamente asumible que permita la competitividad industrial y el mantenimiento de los puestos de trabajo, nuestro apoyo es absoluto. Ahora bien, a nosotros nos gustaría verlos a ustedes apoyando a la Xunta de Galicia en sus alegaciones remitidas al borrador del señor Sánchez, porque existe una visión compartida en Galicia entre empresa, trabajadores y Xunta sobre la necesidad de que el Gobierno tiene que rectificar el borrador del Estatuto, que lo único que consigue es cerrar las electrointensivas gallegas y la desaparición de 5.000 puestos de trabajo. Y si usted quiere que este acuerdo sea trasladado tanto a la Xunta como al Gobierno del señor Sánchez, también le damos nuestro apoyo absoluto, aunque le recordamos que son ustedes los que han apoyado y siguen apoyando al señor Sánchez, y a lo mejor podrían ustedes hacer algo más que solo esta moción. Le instamos a ello. Con respecto al Hotel Atlántico, señor Lema, ya el PP tuvo que denunciar los problemas del nuevo contrato de la Marea, que no garantizaba el mantenimiento de todos los puestos de trabajo. Fue en ese momento, tras nuestras denuncias, cuando el anterior Gobierno municipal se puso a hablar con la nueva concesionaria. Es decir, ya entonces demostramos quién estaba con los trabajadores y quién les proporcionaba inseguridad. Ustedes pasaron de publicitar a quienes les querían escuchar que municipalizarían el uso del edificio, después que sería una residencia de estudiantes, y al final firmaron un contrato sin ninguna garantía para los trabajadores. Pero lo que nosotros, además, le pedimos al Gobierno del PSOE, de Podemos, de La Marea y BNG, porque ustedes no se escondan, son actores necesarios, es que dejen de trabajar a la industria gallega. No nos encarezcan la energía de las electrointensivas, no nos cierre la producción de Meirama y Aspontes, déjenos las conserveras donde están desde hace décadas, no nos cierre la única empresa pastera, ENCE, no deje a Navantia sin actividad y no ponga en peligro a Reganosa. Con todo ello, les adelantamos nuestro voto favorable a ambas mociones. Muchas gracias, señora Peñalosa. Por parte del Grupo Socialista, señora Acon.
Muchas gracias, alcaldesa. No voy a ser reiterativa, me adhiero a todas las intervenciones que han realizado los compañeros de la corporación y simplemente decir que todos juntos saldremos. Sin lugar a dudas, tal y como recoge la moción del BNG, es urgente aclarar la situación de la Ibérica Antigua Alcoa. El compromiso para la adquisición por parte del Capital Group era el mantenimiento del empleo y garantizar la viabilidad de la empresa tanto en A Coruña como Avilés. A partir de aquí empieza un entramado societario bastante opaco, cuya situación actual se desconoce más allá de que parte del Capital Group no controla la Ibérica, que está en manos del Grupo Industrial Riesgo. Es evidente ante estos hechos la falta de cumplimiento de los compromisos adquiridos por Parter, que tras unos meses de la adquisición de Alcoa ha procedido a la venta de la empresa, con lo que evidencia que no tenían un plan futuro para la misma. Es necesario terminar con la incertidumbre de los trabajadores y trabajadoras, que haya un inversor fiable para garantizar la continuidad de la actividad industrial clave en nuestra ciudad y que finalmente tengamos una industria competitiva. Nada que objetar, por tanto, a la moción presentada por el BNG. No obstante, al respecto de la que presenta Marea, debo manifestar mi desconformidad respecto al relato realizado en la exposición de motivos. Primero, por un lado, la actuación del Gobierno municipal sobre Aloibérica. Es incierto que no haya habido una implicación y compromiso con sus trabajadores. El contacto ha sido continuo, no solo con los representantes del comité de empresa, sino también con la alcaldesa de Avilés, que se encuentra en la misma situación que A Coruña. Además, nuestra alcaldesa, Inés Rey, se ha reunido con el comité de empresa el pasado 7 de mayo, en el que ha trasladado el compromiso de contactar con el Ministerio de Industria a fin de solicitar la información necesaria sobre la venta de parte del Capital Group al Grupo Riesgo. Un compromiso que va más allá de quien gobierne. Es un compromiso con la industria de esta ciudad, sus trabajadores y trabajadoras. Por otra parte, he hecho en falta en la moción, al margen del reproche al Gobierno municipal, que como he expuesto y es público y evidente que sí ha mostrado su compromiso con los trabajadores de Aloibérica, una mención más explícita hacia el consellero de Industria. Su homónimo asturiano, el consejero de Industria, Empleo y Promoción Económica del Principado de Asturias, sí ha manifestado su malestar por el momento tan delicado en que se realizó la operación, un momento en el que la prioridad era y es salvar vidas, pero exigió con contundencia el cumplimiento del acordado, como es el mantenimiento de empleo y actividad industrial. Por el contrario, el señor Feijóo y su consellero mantienen una actitud pasiva, que solo se reduce a exigencias al Gobierno central con una clara dejación de sus funciones y competencias en materia de industria, las que aparecen recogidos en el artículo 30 del Estatuto de Autonomía de Galicia, para garantizar la viabilidad de la antigua Alcoa. Le recordamos que en la Xunta sus competencias no están anuladas. En segundo lugar, en relación al otro punto que menciona en la exposición de motivos, la situación del ERE del Hotel Atlántico. Me remonto a julio del 2018. Ustedes eran conscientes de que no era factible la subrogación de los trabajadores, pero sí el mantenimiento de 41 empleados por el Grupo Tusa, que debe mantener durante 20 años de concesión. 41 empleados que no implicaba mantener los mismos, pero sí que la cifra no se viese reducida. Dado que es una concesión, en cuanto finalice la situación actual y se pueda reanudar la actividad económica, se revisará que cumplan lo que aparece recogido en el pliego y, por tanto, el mantenimiento del empleo que se pactó en el pliego de condiciones. Tercero, al respecto de la falta de canales de comunicación con los agentes sociales, es absolutamente incierto. Tanto mi concejalía como la de Turismo y Comercio hemos contactado con más de 30 entidades representativas de diferentes sectores, sociales, empresariales, sindicales, tercer sector, a fin de recoger peticiones y propuestas para elaborar un plan de choque que permita mitigar la crisis actual producida por el COVID-19, desde el Pacto Local de Empleo hasta comercio, sector audiovisual, sector TIC, consumo, etcétera, etcétera. Usted alude expresamente al sector de hostelería o el... Tanto OSPECO como el clúster de turismo están en ese grupo de trabajo. Hemos elaborado un plan de choque, que es un compendio de actuaciones que consideramos necesarias para apoyar al autónomo, a las pymes, al trabajador, porque sin empresas no hay trabajadores. Y también un plan ambicioso, porque creemos que tiene que haber un apoyo a los más vulnerables, que suelen ser los más castigados por las crisis. Por tanto, no me diga, señor Lema, que este Gobierno no apoya a los trabajadores ni ha mantenido el diálogo en una situación tan dramática y crítica como la que estamos viviendo. Y simplemente para concluir, en relación con el punto cuarto, que hace mención a adopción de medidas para paliar o impacto da crisis, sin perjuicio de las competencias que competen a la Administración estatal y autonómica, por la parte que nos toca, ruego a todos los miembros de la corporación
corporación que agilicen el modificativo del presupuesto. Ahí afuera hay mucha gente, muchos autónomos, muchas familias que no tienen mucho tiempo para salvar sus negocios y están mirando para nosotros. Si no ofrecemos soluciones, pueden acabar en la marginalidad. Permítame un chascarrillo. No es justificable la parálisis por el análisis. Están esperando de nosotros soluciones, no más explicaciones. Por lo expuesto y Moitas grazas, señora Martínez Zacón. Hai unha enmenda de adición de Ciudadanos á moción da Marea Atlántica. Aceptan esta enmenda, ben queda incorporada e, polo tanto, imos proceder á votación. En primeiro lugar, a moción sobre o anuncio da venda da planta da luz ibérica presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Señor García, sobre a moción do Bloque. A favor. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. A favor. Sobre a da Marea Atlántica, votos a favor da mesma. Moitas grazas. Señor García. A favor. Señora Sobral. A favor. A favor. Señora Cendán. A favor. Ben. Non quero enturbiar o clima que había neste pleno, pero hai cousas que non vou a consentir. Teño a pel xa afeita, como non pode ser de outra maneira, a todo tipo de críticas. Pola posición que ocupo, é evidente que quen estea ou quen estivera sentado aquí sabe que recibimos críticas permanentes, a política é así, e se asumen con normalidade. Eu as asumo, moitas delas, sobre todo as constructivas, as agradezo, e da maioría aprendo. Pero hai unha liña que é moi fina entre facer unha crítica política e mentir. Eu aquí, señor Lema, non minto. Se eu digo que vostede invitou, que vostede convidou aos traballadores de Alcoa, non é porque eu estea mentindo, é porque os propios traballadores de Alcoa lle comunican esa circunstancia ao xefe de seguridade deste concello, que é quen me transmite esa mensaxe. É porque os propios traballadores comunican aos policías que están na porta que están aquí convidados polo señor Lema Suárez. E, polo tanto, cando eu digo que vostede convida a xente a vir a este pleno, fago con coñecemento de causa. Non minto deliberadamente. Esa é a diferenza. Entón, non vou consentir que vostede lance acusacións dese tipo, que vostede utilice como xeito de non sei, de loita política os lexítimos intereses dos traballadores para tratar de acusarme de mentir neste salón de plenos a este respecto. Por certo, a mesma vehemencia que defendeu vostede para que se abrira este salón de plenos ao público, non ya escoitei respecto das traballadoras das escolas municipais que viñeron esta mañá ao pleno e as que se lle comunicou que evidentemente este pleno estaba pechado ao público. Non escoitei que dixeran ou que defenderan que entraran esas traballadoras que tamén estaban interesadas na aprobación dese regulamento. Así que sospeito, e isto xa é unha sospeita, que estaba vostede tentando facer algún tipo de argumentación política con isto da asistencia do público. E, lle repito, creo que as cousas, se se falan con respeto, se se falan sobre todo con respeto institucional e con respeto á presidencia desta corporación, tería sido o noso diálogo doutra maneira, non enterarme a medio do xefe de seguridade do convite que fixo vostede. E, máis lle digo, entre a palabra dun funcionario público e do xefe de seguridade deste Concello e a súa, señor Lema, non dubide que me vou quedar coa do funcionario público, porque estou segura de que non me está a mentir.
Nada Podo máis. Creo que por unha cuestión de orde simple me corresponde ter certo dereito de réplica ao que acaba de dicir vostede. Serei moi breve, se me permite, alcaldesa. Mire, esta conversa no móvil, podo enseñarlla, eu non convido a ninguén a vir a este pleno. Hai tempo comentaralle a eles que se iba a debatir esta cuestión hoxe, pero non chegamos a ningún compromiso ao respecto. Non é unha cuestión de ponderar o peso da palabra meu respecto de ninguén. É unha cuestión de que alguén, os feitos, deben ser os que son. Eu non convidei a ninguén a vir aquí. Entre outras cousas, porque non creo que sexa necesario. Nin é o meu estilo, realmente. O que creo é que, si os seus feitos, no contido desta moción, son o suficientemente elocuentes, sin necesidade de reforzalos coa presencia de ninguén aquí hoxe. Por iso non aconteceu. Entón, un dos dous, ou un terceiro, terá que esclarecer este asunto. Desde logo, nós non actuamos así, eu personalmente non actúo así, non convidei aquí a ninguén a vir. E se de vostede dubidía a miña palabra, está a posibilidade de falar cos interesados ou a posibilidade de consultar as miñas mensaxes. Eso non cabe ninguna dúbida. En todo caso, insisto, a responsabilidade finalmente de non permitir a entrada foi súa. E eu respeto absolutamente a súa decisión, non queda outro remedio, non a comparto. Ten vostedes as súas razóns. Eu creo que se podía exceptuar. O que debo dicir é que eu non convidei a ninguén aquí, senón que se trasladou esa necesidade. Por a miña parte, xa lle digo, se vostede quere, ao rematar esta sesión, falamos sobre este asunto ou deixamos como está, como vostede queira. Moi ben, moitas grazas, señor Lema. Seguinte moción da Marea Atlántica sobre residencias de maiores e medidas de protección ante a crise do COVID-19. Sí, señora García. Antes de pasar a este tema que me parece de relevancia fundamental, me gustaría responder a un comentario da concelleira Acón, emplazando aos grupos da oposición a acelerar a aprobación do modificativo. A mí me gustaría... Sí, pois está ben que inclúa tamén o partido de goberno, porque me gustaría dicirlle e explicarlle que dende a Marea Atlántica, me consta que dende outros grupos políticos tamén nos puxemos a disposición dende o primeiro momento para aprobar un modificativo que, ademais, debía ter prioridade en gasto social. Dende o primeiro momento nos puxemos a elaborar propostas que se lle entregaron ao partido de goberno de cales son esas medidas que se deben de incluir nese modificativo. De momento non nos chegou absolutamente nada. Entón, a mí me encanta que vostede emprace ao partido do que forma parte do seu goberno para acelerar efectivamente ese modificativo, porque creemos que é moi necesario, efectivamente. A continuación, me gustaría dedicarme ao tema que nos incumbe nesta moción, que me parece de suficiente relevancia, que é a moción dedicada ás residencias de maiores e ás medidas de protección implementadas ante a crise do COVID-19. Eu creo que vou ser moi pesada, e así o consideramos no Grupo Municipal, con que esta situación de excepción que estamos vivindo ten que levarnos a unha reflexión, e esa reflexión a unha transformación. Efectivamente, ten que haber un impulso por parte dos poderes públicos decidido para reparar, na medida do posible, as consecuencias da pandemia, pero reparar non é replicar. Reparar pode ser transformar, e creo que o que pasou efectivamente nas residencias de ancianos demostra que esas denuncias que se estaban presentando dende hai moito tempo tiñan o seu fundamentación, e que, dende logo, a xestión non pode seguir polos mesmos derroteros. A atención a maiores durante a crise do COVID é unha das principais aprendizaxes que temos que extraer desta situación, e que nos faga preguntarnos que valor ten para nós aqueles oficios, aqueles traballos que son absolutamente esenciais para o mantemento da vida, que valor teñen os coidados ás persoas dentro da nosa acción política e da acción das administracións públicas, que valor teñen os servizos públicos en comparación con aqueles que son privatizados e obxecto de mercado, e que atención están recibindo dentro desas políticas as persoas maiores. Moitas entidades, entre outras a Federación Galega de Usuarios de Residencias, Rede, levan tempo denunciando a privatización dos servicios a maiores en Galicia, falamos de máis dun 70%, os recortes nos fondos públicos destinados a esta atención, o cal fai que se eleven os ratios e que se eleven tamén as cuotas que teñen que pagar as familias, facéndoas ata certo punto inaccesibles para moitas delas. Mentres tanto, sube o beneficio empresarial e xa hai un rendemento de mercado do 4% anual.
A precariedade laboral dos oficios relacionados coa atención a maiores, oficios eminentemente feminizados e que, ademais de prestar un servicio esencial, pois sufren nas súas propias carnes a precariedade e esa mala calidade do servicio na atención a maiores que no transcurso da pandemia derivou en consecuencias letais. Na Coruña, por poñer datos de aquí, só o 13% das residencias de ancianos son públicas, os restos son privadas de diferentes tipoloxías e temos case 60.000 persoas maiores de 65 anos, co cal deberían de recibir unha atención preferente. E por iso paso a relatar os acordos que se someten á aprobación deste pleno coa esperanza de que sexan positivos. Instar a Xunta de Galicia a revisar os conciertos establecidos coas residencias privadas e a súa progresiva eliminación en favor dun incremento de prazas públicas e de calidade. Instar a Xunta de Galicia, en colaboración co Concello, a implementar unha rede de residencias de maiores na cidade da Coruña, permitindo ás persoas maiores vivir e convivir na súa contorna habitual. Instar ao Goberno municipal a promover alternativas residenciais de comunidades de cuidados compartidos de maiores, cohousing. Instar ao Goberno municipal a promover o acceso das persoas maiores á tecnoloxía, facilitando formación, apoio e dispositivos a que encareza deles para reducir a fenda digital e favorecer a súa socialización. Dar continuidade aos trámites iniciados para no Servicio de Axuda no Fogar. Instar ao Goberno municipal a reconfiguración do Servicio de Axuda no Fogar para atender necesidades non cubertas das persoas usuarias. Instar ao Goberno municipal a estudiar a viabilidade de establecer a gratuidade do servicio de comidas a domicilio e instar ao Goberno municipal a impulsar o grupo de traballo Persoas Maiores dentro do Consello Local da Saúde. Estes son os resultados xa da transacción de emendas, me parece, concretamente do Partido Socialista. ¿Sí? Moitas grazas, señora García. Turno para Grupo Ciudadanos, señora Martínez. Ben, a crise desta pandemia deixou ao descoberto terribles noticias do que está a acontecer en moitas residencias de maiores. Únome a unha proposta de chamar as residencias de avós para ver se así entre todos nos concienciamos e desde os gobernos se apiadan un pouco máis deles e se os nosos avós piden axuda para combater a epidemia dun virus mortal, en vez de mandarlle sedantes e morfina, lles mandan medicamentos. A Marea fai referencia na súa moción a entrevista ao presidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, na que Miguel Ángel Vázquez destaca a urxencia de mudar o actual modelo de residencias facendo fincapé na necesidade de cambiar a consideración que temos cara ás persoas maiores e de apostar por residencias pequenas, cercanas aos servizos públicos e en contacto coa comunidade. Eu quero destacar outra entrevista, as arrepiantes declaracións de Ignacio Fernández Cid, presidente da Federación Empresarial da Dependencia, a patronal que reúne as empresas de residencias de ancianos en España. Fernández Cid deixou en evidencia a realidade dos centros de maiores que non podían derivar os seus residentes aos hospitais, sentíndose así totalmente abandonados, pero que nin tan siquiera recibían medicación adecuada. Los medicamentos que han estado funcionando, que han ido cambiando según los médicos sabían más, no nos los han mandado y por eso la mortandad ha crecido mucho. No nos daban la buena medicación. Esos medicamentos no nos los han enviado, pero morfina y sedación de todo, contou o presidente da Federación. Non hai dúbida de que o sistema de dependencia erra. Outra das gravidades que se están dando agora é que, por exemplo, non coñecemos o informe do Goberno por parte da Vicepresidencia de Servicios Sociais que colleu o mando das residencias o 19 de marzo. O presidente da patronal asegura que as empresas que representa pasan puntualmente ás comunidades autónomas os datos dos falecementos nos seus centros e estas, a súa vez, Galicia está o facendo, pásanllas ao Ministerio de Sanidade. O Goberno ten os datos. Por que non os quere dar? Por que non fai público o informe? Tamén denunciou que dende que o Goberno asumiu o control do sector nunca se dirixiron a eles, nin o ministro de Sanidade, nin o vicepresidente Pablo Iglesias, que asumiu o control. De la noche a la mañana nos quedamos sin interlocución directa. En definitiva, unha situación dramática da que debemos tomar nota. Imos votar a favor desta moción, da que me gustaría destacar e defender o cohousing como modelo de envellecemento activo. A mesa o grupo de traballo en torno aos maiores, algo que xa presentamos desde Ciudadanos en forma de Consello Municipal de Maiores como moción aprobada neste pleno no pasado mes de novembro, e que sen dúbida dotaría os nosos maiores de máis participación social e de recoñecemento que tanto merecen. Ademais, nos permitiría apuntar directamente en onde incrementar os recursos necesarios que lles impliquen na elaboración de proxectos destinados a mellorar as súas vidas, as nosas vidas. Imos votar a favor. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, sinalar que imos votar a favor desta moción. De feito, a situación tan esperpéntica que aconteceu ou tan horripilante directamente coas residencias de maiores, con esta crise da COVID-19, levou a que o propio Bloque Nacionalista Galego propuxese, solicitase, mellor dito, no Parlamento galego unha comisión de investigación, porque tamén aquí en Galiza están pasando cousas que, bueno, pois como dicía, son arrepiantes e son terribles e dramáticas, non? Para as persoas que viven nesas residencias, tamén para o persoal que traballa nelas e, por suposto, para as familiares desas persoas. Non? De feito, teñen acontecido no noso país, sen irnos ao extremo do que vimos en Madrid, teñen pasado cuestións que nos creemos que se teñen que investigar, como no caso de Valdeorras. Desde logo, creemos que o modelo de residencias privadas ou de concerto de prazas que ten a Xunta de Galiza é absolutamente insuficiente. A Xunta de Galiza o que se ten que encargar é de que haxa unha boa rede pública de residencias de maiores xestionadas polo propio Goberno galego, por iso agradezo a emenda do Partido Socialista e como queda finalmente a moción, porque entendo que o Concello da Coruña non se pode responsabilizar de absolutamente todas as competencias que non se atenden por outras administracións. Entendo a vontade de que se quixese propoñer isto, de que haxa unha rede próxima de centros de maiores, pero creo que a Xunta de Galiza ten que autorresponsabilizarse das súas propias competencias e, polo tanto, ten que ir na liña de aumentar cada vez máis as residencias de maiores, pero non é a única maneira de coidar os maiores esas residencias. Efectivamente, hai outras maneiras de coidar os nosos maiores, o servizo de axuda no fogar, que nos xa propuxemos de cara ao acordo orzamentario que se aumentase o tipo de atención que hai no servizo de axuda do fogar para loitar contra a soidade das persoas maiores. Efectivamente, o feito de compartir piso con outras persoas pode ser e debe ser tamén unha maneira de construir unha sociedade diferente e tamén de coidar os nosos maiores. E quixera facer finalmente un recoñecemento ás persoas que traballan directamente coa xente maior, as persoas que están nas residencias, nos centros de día e tamén no servizo de axuda ao fogar, porque efectivamente tiveron unha sobrecarga brutal, estiveron expostos a emocións moi complicadas de xestionar e moitas veces orfos de equipos de protección individual que os protexesen axeitadamente do virus. Polo tanto, facer un recoñecemento creo que corresponde tamén. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. Gracias. Buenas tardes a todos los asistentes que están presentes aquí y a los que nos siguen de otras formas. Primero, me alegra comprobar que todos continuamos disfrutando de buena salud y suscribo, como no puede ser de otra manera, los agradecimientos, así como las condolencias a todas las personas que han sufrido las consecuencias del COVID. Bueno, vamos a ver. Empezaré diciendo a los señores de Marea que no puedo más que asombrarme con la exposición de su moción, en la que reclaman insistentemente cuestiones que en su mano tuvieron a arreglar, pero que permanecieron inalterables. En primer lugar, se quejan ustedes de las privatizaciones. Y yo les pregunto a los concejales de Marea, ¿qué hicieron ustedes durante los 4 años de gobierno? Iban a municipalizar la obra, pero la privatizaron. Iban a municipalizar el socorrismo, pero lo privatizaron. Iban a recuperar el Hotel Atlántico para uso público, pero lo privatizaron, entre otras muchas cosas. Es bastante provechoso pedir a los demás lo que ustedes no hicieron en 4 años, puesto que privatizaron todo lo que pudieron. A esto no recuerdo quién de ustedes ha sido, es a lo que ustedes igual llaman pudor. Insisten incesantemente en el mantra de que el PP privatizó las residencias de la tercera edad. Díganme, ¿dónde, cuáles y cuándo? Por hacer una aclaración, una cosa es que, además de las muchas o pocas residencias públicas, haya residencias privadas. Y otra muy diferente, que se haya privatizado esta actividad en ningún momento. Seguimos con la misma normativa del bipartito. No se ha modificado ni una sola coma. Es falso e intencionado
desvirtuar la realidad de lo que dicen al respecto de la privatización. Por cierto, sobre las residencias, les recuerdo también que el vicepresidente segundo del Gobierno, su socio Pablo Iglesias, anunció que iba a intervenirlas todas al poco de comenzar la crisis del COVID. ¿Qué es lo que hizo? Pues lo mismo que ustedes, absolutamente nada. El mando único se desentendió de los aspectos esenciales de la crisis. En la residencia, la dejadez fue total. O a lo mejor ustedes pueden aclararme alguna medida sobre residencias de ancianos que se haya tomado por parte de la vicepresidencia. Yo, desde luego, no conozco ninguna. Respecto a su demanda, indicar que lo que hizo la Xunta en residencias en esta crisis fue adelantar. Podrán considerar más o menos acertadas sus decisiones, pero es imposible negar con objetividad actuaciones como que el día 10 de marzo se limitaron todas las visitas a las residencias y se suspendieron los nuevos ingresos, que en Galicia había un protocolo de actuación en residencias 10 días antes que el Gobierno de España, que fuimos los primeros en intervenir residencias y poner en marcha residencias integradas. La Xunta ha completado el barrido del 100% de las residencias, trasladando los datos con transparencia. Vamos, igual que hizo ayer el señor Pablo Iglesias en la interpelación del Congreso, que evitó cualquier mínima explicación. Pero bueno, es que igual considera que los ciudadanos no tienen derecho a tener ese conocimiento. En Europa los fallecimientos superan el 50%, en España de la tercera edad me refiero, en España el 65%, en Galicia 18 puntos por debajo. Los datos conocidos por los medios apuntan a que el impacto del coronavirus en las residencias gallegas fue 3 veces inferior al promedio español. Cuando se dice que el contagio de la gente en las residencias se produce en las residencias, efectivamente, es que también se produjo en la Moncloa, por si no lo recuerdan. Decir que hubo mala gestión en las residencias es un insulto a los profesionales que no dieron un anciano por perdido. Entonces, me parece que todo es posible de superar y de hacer mejor, pero deberíamos estar muy orgullosos de lo que ha ocurrido aquí. Con respecto a la eliminación del copago, pues más de lo mismo. ¿Por qué no eliminaron el copago de servicios de ayuda durante su Gobierno? Lo llevaban en su programa y no lo hicieron. El cambio de la ley de dependencia está en su mano, está en manos de su socio Pablo Iglesias. Así que, además de asegurarse un puesto en el CNI, podría avanzar algo en este aspecto, aunque supongo que es cuestión de prioridades, claro. Y, finalmente, pues hablar de las ayudas en el hogar. La Xunta incrementó una cantidad nada despreciable de personas en ayudas en el hogar, hasta 12.500. Por cierto, recordarle que los concellos gallegos tienen este servicio externalizado con gestión privada. En el caso de los ayuntamientos gobernados por el PSOE, el 45% de estos municipios lo tienen externalizados. En el caso de los ayuntamientos gobernados por el BNG, el 44% de ellos lo tienen externalizado. En el caso de los ayuntamientos gobernados por el PP, lo tienen el 29%. Entonces, concretemos quiénes son los que dicen que privatizan y quiénes son los que privatizan en realidad. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Polo Grupo Socialista, señora Neira. Muchas gracias, señora alcaldesa. Iba a empezar dando las gracias al reconocimiento que se ha hecho a la Concejalía de Bienestar Social, y yo quiero además que conste mi agradecimiento personal a cada uno de los trabajadores que forman parte de la Concejalía y que han trabajado 24 horas al día durante 7 días a la semana desde que ha empezado la crisis, porque sin ellos hubiera sido imposible dar respuesta inmediata. Y ahora ya me meto en el tema de las residencias, porque por fortuna o por desgracia un tsunami como el que ha venido con el tema de la pandemia, que evidentemente ninguno estábamos preparados para poder afrontarlo, ha puesto el foco sobre aquello que era invisible. Eran invisibles las personas que en muchas ocasiones estaban en la calle, salvo que nos molestaran, y esto va entrecomillado, y eran invisibles también las personas mayores. En algún otro momento también hablaremos de lo invisibles que son los menores en riesgo de exclusión, pero este no es el momento. Por lo tanto, me alegra y además me sorprende escuchar la intervención del Partido Popular en el que hace esta defensa tan importante de lo público. Difícilmente se privatiza aquello que ya nace privado. La cuestión es la siguiente y las cifras están claras. En Coruña hay 15 residencias de mayores, de las cuales 13 son privadas y 2 son públicas. Por lo tanto, efectivamente, decía bien la señora García, el 13,3% son plazas públicas. Son plazas públicas, además, que tienen un coste más o menos asumible, teniendo en cuenta que el coste medio de las plazas en esta ciudad está en 1.600 euros, cuando la pensión media está en poco más de 800. Todos somos conocedores de las dificultades de acceso a determinadas residencias con precios más asequibles, por no hablar de los modelos en los que me imagino
señora Gutiérrez, que usted estará de acuerdo en que hay que ir avanzando o involucionando en ese modelo de macroresidencias que acaban de demostrar que no son buenas. Seguramente cuando aparecen otros casos en la prensa que a lo mejor nos aparecen más lejanos de malos tratos a los ancianos, otro tipo de cuestiones, también ponen el foco en lo que son, bueno, pues determinadas formas de gestión que no son las más adecuadas, o por las ratios, o por el profesional que por ley tiene que estar atendiendo a las personas mayores, o por las razones que sean. Y si la pandemia viene a demostrarnos pues, que lo que se estaba haciendo no era lo adecuado y eso conlleva cierto acuerdo, pues bienvenido sea. Y si eso se traduce en plazas públicas de residencia, bueno, pues con un acceso, desde luego, asumible por la mayor parte de la población, así sea. Pero bien es cierto que no solo son residencias, no todas las personas mayores quieren envejecer en una residencia o no todos sus familiares quieren que nuestros abuelos o nuestras abuelas envejezcan en una residencia y existen otras modalidades. Existen, lógicamente, los centros de día que permiten también la tan manida conciliación. La conciliación no solamente es con los hijos, también es con los padres y es con los abuelos. Y también las fórmulas de las que se hablaba en esta moción, las fórmulas de residencia compartida. Saben ustedes que está aprobado en el presupuesto un convenio, en este caso con Cáritas, de 50.000 euros para ese tipo de viviendas, 25.000 euros para el hogar de Sor Eusebia, para también viviendas compartidas en personas en riesgo de exclusión y que, desgraciadamente, pues esta pandemia nos ha hecho que aquello que iba a ser el Coruña Acompaña y un programa de soledad para las personas mayores, el Coruña Acompaña se ha convertido en una cuestión diferente, pero sí necesaria. En relación al tema del servicio de ayuda a domicilio, efectivamente, seguramente hay que ampliar lo que es el catálogo de los servicios. El servicio de lavandería ya consta también en el presupuesto, es una parte importantísima, como otro tipo de servicios. Y seguramente hay que ajustarlo. Y seguramente ahora que se empiezan nuevas contrataciones hay que ver en qué ha sido problemático estos servicios y dónde han fallado. Yo ya me pierdo con esto de los tiempos, ya no puedo hablar, ¿no? 5 segundos e Señora finalizo. Neira, eran dous avisos. O primeiro é un toque de campana e o segundo son dous toques. Vale. Es que había perdido la práctica. Delle unha vez, ainda ten oportunidade de falar ata que lle dé dúas. Bueno, pues entonces procuraré terminar un segundo antes de que le dé 2 veces a la campanita. Con esto yo también quiero agradecer, desde luego, el trabajo que han desempeñado las auxiliares del Servicio de Ayuda a Domicilio, no siempre dotadas de los equipos de protección para los que tendrían que estar dotadas por parte de sus empresas y que, desde luego, desde este ayuntamiento y desde esta concejalía se ha tratado de suplir en la medida de lo posible. Por lo tanto, apuesta por las residencias públicas, ahí siempre nos encontrará quien esté en la Xunta de Galicia, instar desde luego a quienes ocupan en este momento competencias para que hagan las modificaciones legislativas para establecer efectivamente que ese 8% que recae en los usuarios del servicio de ayuda a domicilio sea absolutamente gratuito. Moitas grazas, señora Neira. Entendo que levamos 2 meses fora e que ir collendo práctica outra vez. Ben. A esta moción había unha emenda do Partido Socialista que xa dixo a voceira da Marea que aceptaban e, polo tanto, imos a votar a moción xa con esta incorporación. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Votos sobre a moción. Abstención. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. Abstención. Queda, por tanto, aprobada esta moción. Imos parar a sesión 10 minutos para ventilar o salón de plenos. Ás 17:30 retomamos o pleno. Grazas.
Boa tarde de novo. Retomamos a sesión coa segunda e última moción da Marea Atlántica relativa ao convenio con Traxa. Señor Lema. Moitas grazas. Ben, 2 meses despois de que fose decretado o estado de alarma, no primeiro pleno posterior a esa data, temos unha orde do día na que non se contempla ningunha soa medida destinada a paliar os efectos económicos e sociais que ten xa a crise do coronavirus na nosa cidade. Aprobamos esta mañá un modificativo de 11 millóns de euros destinado a pagar as facturas atrasadas da xestión urbanística do PSOE no pasado e agora, nesta moción, o que tratamos é de impedir que se duplique un contrato de limpeza con un novo contrato de 600.000 euros que pensamos, nos concluímos, que deberían ser destinados ao que realmente neste momento é unha urxencia pública, que é a protección social e a promoción económica da nosa cidade. Ben, este convenio suscrito en datas recentes entre o Concello da Coruña, a Deputación e a empresa pública Traxa, é un convenio que se pretende suscribir con data posterior á adxudicación do contrato de limpeza, que ven a incrementar nun 50% o gasto destinado a este servizo, que pasa de 10 millóns a aproximadamente uns 15 millóns, e onde se incorporan actividades novas como son, pois, por exemplo, o baldeo de rúas ou a limpeza de pintadas e a inclusión de zonas que antes estaban excluídas como son os polígonos. O que pretende facer o Concello da Coruña mediante este convenio coa Deputación e con Traxa en terceiro lugar é repetir, duplicar, contratar novamente este servicio mediante unha adxudicación directa. Esta proposta de convenio suscitou, creo que unha forte polémica na súa aprobación na Deputación da Coruña, pois os habilitados nacionais, tanto a Secretaría como a intervención da Deputación, consideraban que basicamente non se trataba de un convenio, senón que se trataba dun contrato encuberto, da prestación de un servizo, o que se pretendía darlle forma de convenio, que non existía, polo tanto, un contido de cooperación entre as partes propia dos convenios interadministrativos e, en último lugar, que non se daban os supostos que amparan, legitiman un contrato destas características con Traxa, que serían dous, basicamente. Para motivar que exista un contrato de ausencia directamente con Traxa serían dous os supostos, un, que houvese un contrato deserto, ou outro, que houvese un contrato resolto. Cando se iniciou este expediente, a situación do contrato de limpeza na Coruña era de un contrato en situación de prórroga forzosa e no momento presente está xa en trámites para a súa adxudicación. Co cal, nos entendemos basicamente que o Goberno municipal está intentando darlle cumprimento de maneira extemporánea e de maneira pouco asustada a legalidade, a que decir, facía relación ao presidente da Deputación, vou rematando, a un informe da Abogacía do Estado que sí autorizaba este contrato, pero que de momento non tivemos acceso a él. O que está tratando de facer o Concello da Coruña é electoralismo nun momento no que realmente as urxencias e as prioridades sociais son outras. Por iso, para non duplicar de xeito innecesario gastos e servizos, solicitamos ao Concello da Coruña instar ao Goberno local a desistir da asignatura do convenio coa Deputación da Coruña Traxa, instar ao Goberno local a destinar os 623.000 euros contemplados no mesmo a aumentar as partidas destinadas a gasto social e promoción económica relacionada coa crise do COVID-19. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Turno para Ciudadanos, señora Martínez. Sí, bueno, hai un ano cando se falaba dun plan de choque de limpeza urxente co contrato de limpeza desta cidade tal e como estaba, este convenio podería ter sentido. Un ano despois, en estado de alarma e co contrato xa piques de formalizarse, esta urxencia deste convenio semella non ter moito sentido. O convenio de limpeza con Traxa abarca as mesmas tarefas que o contrato de limpeza que xa está listo neste Concello. Pagar por duplicado pola mesma limpeza semella un elevado coste económico prexudicial para os intereses xerais precisamente nestes momentos. Temos, ademais, unha contratación sospeitosa de non ser a máis acertada polo procedemento, segundo os informes dos técnicos da Diputación, cun elevado coste para o Concello.
Non vou dicir, como dixo o alcalde de Oleiros no pleno da Deputación, que cada vez que fala de Traxa ten que tapar o nariz, pero sí nos parece un convenio pouco defendible dende o punto de vista que non aporta nada novo. Ningún novo servicio relacionado coa desinfección do COVID-19 que xustifique a súa necesidade, sen saber se contempla unha repercusión selectiva nas zonas de maior tránsito, supermercados, farmacias, centros de saúde, estacións, sen saber se vai exercer unha recollida especial de guantes e máscaras tirados nas rúas, e que non ofrece nada novo este servicio que vai a realizar Traxa diferente ao contrato de limpeza que xa está listo. Non saberíamos se están coordinados entre eles. É certo que estamos nunha situación excepcional, que Coruña acumula moita sucidade dende hai tempo, pero un servizo desta índole debería ter unha xustificación, un reforzo na limpeza, é necesario, pero cun obxectivo claro, non duplicar servizos. Por exemplo, desde Ciudadanos pedimos que se retiren os pequenos focos de desfeitos que están aparecendo nas rañas antes de que termine convertíndose nun vertedoiro ilegal. Pedimos que se retirase o vertedoiro ilegal que hai xunto aos campos da Torre. Pois ben, se nos din que unha das funcións de Traxa vai estar focalizada, por exemplo, nestes puntos, pois poderíamos visualizar esta liña de reforzo con un pouco máis de sentido. Imos pagar máis de 600.000 euros polo mesmo que xa vai facer outra empresa. Pedimos que paralicen este convenio, como pide a moción, e que xustifiquen a necesidade destas actuacións en focos e limpezas concretas que avalen a súa utilidade. Que se faga útil, que se exixa neste convenio que Traxa proporcione, por exemplo, un número de WhatsApp para que os cidadáns poidan comunicar calquera falta de hixiene de xeito inmediato e o servicio dea unha resposta, por exemplo, en menos de 2 horas. A idea é que resulten útiles. Van desinfectar espacios de xogo, haberá un protocolo de actuación que acompaña a desescalada gradual. Claro que queremos reforzar e incidir na desinfección no mobiliario urbano, nos bancos, papeleras, parques, paradas de bus. Defender o porqué que aporta Traxa de novo, porque si non isto é difícil de entender. Fagan un plan centrado no COVID-19 e se é viable o apoiaremos, pero tal e como está, ten moi difícil defensa. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez, polo BNG. Señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Vou ser moi breve na miña intervención, dado que esta cuestión motiva unha pregunta do Grupo Municipal do BNG ao Goberno Municipal, que se debatirá nesta mesma sesión, e non quero anticipar todos os argumentos que se poñeremos no debate desa pregunta. Mais aló dos reparos de legalidade, os que alude o grupo propoñente, discrepamos do convenio suscrito coa Diputación Provincial de Traxa. Primeiro, porque o Goberno Municipal nunca informou da súa intención de recurrir a esta vía. Pero, ademais, creemos que sería desexable que a campaña de limpeza integral fose asumida polos servizos ordinarios en vez de duplicar na práctica o contrato e incrementar o gasto. E, de non ser posível a asunción pola concesionaria do servizo de limpeza, o procedimento debería de ser aberto, en vez de escoller unha vía para evitar recurrir ao concurso. A única razón a que se pode apelar para recurrir a esta vía é unha razón de urxencia, dado que a adxudicación do novo contrato de limpeza está recurrida. Pero esa urxencia só se xustifica por unha razón electoral. O mellor dito, para non caer no incumprimento aínda máis clamoroso dunha promesa electoral. Porque creo que todos estaremos de acordo en que, tras a crise social e económica provocada polo COVID-19, a asignación deses recursos para o plan de limpeza non é nin o máis necesario nin o máis urxente. Por ese motivo, o Grupo Municipal do BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, imos votar a favor desta moción, pero compre deixar clara a nosa postura respecto desta cuestión para evitar que poda ser obxecto de terxiversación ou de malentendido e facilitar que esa concordia de que tanto se fala vaya en todos os sentidos, non só en un. Nos non renegamos da necesidade dun plan de choque. Entendíamos que era unha necesidade en suño pasado e entendemos que o segue a ser hoxe. Pero imos a votar a favor desta moción por 3 motivos. O primeiro motivo, porque o plan que a cidade necesita non é este. Este non é que non sexa o noso plan, e que non é tampouco o desta corporación. Realmente é só o plan do Goberno. Porque compre recordar que no pleno do pasado 3 de outubro acordouse co voto a favor de toda a corporación, agás o do Grupo Socialista, instar ao Goberno Municipal a poñer en marcha un plan de choque para a recuperación do espazo público
en todos os barrios da cidade, en todos os elementos e servizos que conforman o espazo público, cunha brigada específica de actuación inmediata continuada para a reparación transversal dos desperfectos urxentes, ademais de outras medidas a medio prazo. Este, evidentemente, non é o plan que vostedes queren executar. O segundo motivo é porque esta non é a forma axeitada de leválo adiante. Hai un ano poderíamos entender que o intentaran. A día de hoxe non ten sentido, non é entendible, non concorren xa razóns nin de urxencia nin de excepcionalidade que xustifiquen que estes traballos non sexan obxecto de licitación pública. Mais aínda cando o Concello vende a xudicar o contrato de limpeza viaria por un importe de preto de 14,5 millóns de euros e tendo en conta que os servicios que o Concello pretende vía Deputación encomendar a Traxa están todos, absolutamente todos eles, contemplados nese contrato. Por certo, xa o estaban no contrato anterior. Por lo tanto, coincidimos co informe emitido pola Secretaría Xeral da Deputación da Coruña no seu informe de 27 de febreiro. Non existe unha verdadeira relación de cooperación interadministrativa, sendo a participación da Deputación meramente instrumental. Non está acreditada unha maior eficiencia económica fronte a unha posible licitación pública das prestacións obxecto do convenio, que ademais son propias dos contratos do sector público. E que as accións a desenvolver que non se ten acreditado nin a súa ausencia, nin a súa extraordinario, nin o seu carácter extraordinario, ademais colevarán de seguro a necesidade de subcontratación por parte de Traxa. E o terceiro motivo polo cal imos votar a favor desta moción, vou utilizar as palabras que esta mañana utilizaba o señor Laje. Decía literalmente, neste país, na nosa cidade, hai outras urxencias. E aquí ocorre o mesmo. Este é o terceiro motivo. É que hoxe estamos inmersos nunha situación que, lóxicamente, non só pode, senón que debe alterar as prioridades municipais e reorientar as políticas de gasto no noso Concello. Precisamente por iso, estamos a intentar consensuar entre todos os grupos a modificación dos orzamentos e a adopción das medidas necesarias para reforzar no que sexa preciso a atención social e facilitar a reactivación económica da cidade. Esa debe de ser agora a responsabilidade prioritaria desta corporación e por iso entendemos que estes máis de 600.000 euros destinados a ese plan son tan necesarios como do resto das partidas menos prioritarias que serán obxecto de baixas de crédito a favor das medidas precisas para paliar os efectos sociais e económicos do COVID. Polo tanto, plan de choque sí, pero non este, non así e non agora. Por todo iso, o noso voto favorable a esta moción. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Goberno Municipal, señora Fontán. Boas tardes a todos. Unha delicia retornar a esta salón de plenos e velos a todos ben. Ánimo e afecto para as familias dos que xa non están entre nós, sentidiño, saúde e tamén ánimo para os que teñen que seguir a día loitando contra o COVID. Ben, supoño que sobra decir que imos votar en contra da moción. Mire, señor Lema, non vou a entrar no debate xurídico da legalidade ou non legalidade deste convenio e fundamentalmente por dous motivos. O primeiro, porque dito convenio conta co informe favorable do secretario deste Concello, polo cal pouco máis podo engadir eu. E segundo, porque non vou caer no seu xogo de desviar a atención do verdadeiro obxectivo desta moción, o desgaste da nosa alcaldesa por afearlles a vostedes, co seu compromiso de limpar a fondo esta cidade, a realidade constatada por informes da OCU e polos cidadáns dunha Coruña terriblemente abandoada e sucia. Algo que, por certo, vostedes mesmos recoñecían apoiando no pasado mes de outubro unha moción do Partido Popular que literalmente dicía que a Coruña está sucia é unha triste realidade, visible para calqueira que saia á rúa. Naquel intre, sí, apoiaron un plan de limpeza. Extraños compañeros de viaxe fai a política cando a mover resentimento. Falan vostedes do 27 de febreiro de 2020, data de adxudicación do contrato de limpeza viaria. Por que non falamos de outra data? Podíamos falar do 16 de xaneiro do 2017, data da remate do anterior contrato de limpeza. Cecais non compensa falar deso porque amosa a incapacidade dun goberno, o goberno da Marea, de sacar adiante en 2 anos e medio un novo contrato. Por certo, sóame, xa non é a primeira vez. E claro, neste intre, o Concello carece de contrato vixente, con prórrogas caducadas, en precario, e polo mesmo un contrato inmodificable. É verdad, agora temos un contrato adxudicado dende fai 2 meses, pero non se fagan trampas ao solitario. Miren, vostedes saben perfectamente que está recurrido.
e recurrido por 2 empresas. Entre recursos, a pandemia, moratorias, non estará na rúa, no mellor dos casos, hasta setembro e outubro. E mentras que facemos? Falan vostedes cunha lixeireza do tema da oportunidade que non acabo de entender. Se en algún momento tivo máis razón de ser que nunca un plan de limpeza, é agora. Ou é que non se decataron de que estamos diante dunha emerxencia de saúde pública? Lean con detenimento o encabezamento do convenio para a realización de actuacións urxentes medioambientais de salubridade e ornato no municipio da Coruña. Hai que explicarlle esos conceptos urxente e salubridade nunha situación de emerxencia sanitaria. A vostedes a limpeza nin lles preocupou 2 anos e medio prestando en precario, nin lles preocupa. Se caes por aquilo que decían, cando lles preguntaban polas pintadas de que eran un tema menor, porque vostedes estaban na alta política. Pois ben, este goberno considera que no eido municipal a alta política é baixar a realidade, é baixar ao chan, neste caso para limpalo e desinfectalo. Así pois, señores da Marea, saian aí fora e díganlle aos coruñeses que están en contra de limpar e desinfectar a cidade en plena pandemia. Que mellor que esperen a outono. E así sumarán á súa ineficacia como goberno a súa falla de responsabilidade como oposición. Nada máis, señora alcaldesa, moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Imos proceder á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Señor García. A favor. Señora Sobral. En contra. Señora Cendán. A favor. Moi ben, moitas Queda, grazas. por tanto, aprobada a moción. Pasamos xa á moción que resta do Partido Popular sobre medidas de apoio a asociacións, autónomos e PEMES. Señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa, y buenas tardes de nuevo. En esta moción se presentó una enmienda de la Marea que hemos transaccionado, luego explicará, supongo, el grupo su enmienda, pero nos parecía interesante aprobar o transaccionar para que apareciese expresamente lo que estaba en el espíritu, que era que son propuestas temporales las que se presentan y eliminamos expresamente la modificación de la ordenanza pues para abrir a más posibilidades para aplicar estas medidas. Nuestro tejido asociativo forma una malla social, deportiva y cultural fundamental para nuestra ciudad. Siempre han estado ahí y queremos que sigan ahí. Para ello es necesario que les ayudemos en estos momentos cruciales de inactividad obligada y de amenazas económicas. No les podemos fallar porque no sería justo y porque nos estaríamos haciendo daño a nosotros mismos. Su importancia en la vida de la ciudad es evidente. En este espíritu constructivo y de cooperación en el que estamos por esta pandemia, hemos querido traer una propuesta sin connotaciones económicas, porque eso estamos negociándolo con los distintos grupos y esperamos que pronto, porque urge, tengamos ese acuerdo para traer ese modificado económico, pero creemos que hay otras medidas que sin ese componente económico se pueden traer para ayudar y las que proponemos aquí son fruto de las conversaciones que hemos mantenido en las últimas semanas con estas entidades sociales, deportivas y culturales. Se dividen en 2 bloques, un primer bloque de 3 medidas relacionadas con los convenios y otras tantas relacionadas con autónomos y pymes. En las relacionadas con los convenios pedimos 3 cosas muy concretas. Una es que se agilicen los pagos pendientes de los convenios y subvenciones del año pasado. Lo hecho está y urge abonarlos. En segundo lugar, solicitamos que antes del 30 de junio, por poner una fecha, se rubriquen los convenios nominativos incluidos en los presupuestos y que se convoquen todas las órdenes de subvenciones previstas para este año. Y, en tercer lugar, que se introduzcan una serie de modificaciones, que se les adelante el 90% del importe para aportarles liquidez y que se permite destinar el dinero a gastos fijos como nóminas o alquileres, porque entendemos que es su máxima urgencia ahora mismo mantener su propia estructura. En definitiva, tratamos de dotar a nuestro tejido asociativo de liquidez y en hacerlo de la forma más rápida posible.
Estamos hablando de una cantidad importante. Los presupuestos figuran en este año 6 millones de euros en convenios y subvenciones. Creemos que es una buena inyección directa, rápida y que llega pues, muy transversalmente a toda la sociedad en servicios y en atención básica a los ciudadanos. Y, por otra parte, estas ayudas económicas a autónomos y pymes, no económicas a autónomos y pymes, que permiten pues, flexibilizar sus actividades de una forma temporal, mientras por un periodo que se pueda proponer, y que también han sido trasladadas por parte de estas asociaciones. Por una parte, la puesta en marcha de una oficina de información presencial y online que les permita conocer todas las ayudas y beneficios de esta y de otras administraciones. En segundo lugar, juntar toda la información y la gestión en un solo centro de referencia que ayude también a facilitar los trámites de estos autónomos y pymes y que, en tercer lugar, tengan un interlocutor directo y conocido. Hay unas quejas generalizadas de la dificultad de poder interrelacionar y comunicarse para solucionar y agilizar las licencias, permisos y ayudas por parte del Ayuntamiento. Por lo tanto, como decíamos durante todo el día, estamos en un momento excepcional que requiere medidas excepcionales y nosotros queremos dejar claro que por el PP no dejará de ser. Estaremos y tenemos voluntad de ayudar en esa comisión económica para el modificativo, pero también estaremos dispuestos a ayudar en cuantas modificaciones sean precisas para intentar facilitar la labor y hacer más flexible la actividad de nuestras pequeñas y medianas empresas, de nuestros autónomos y de sectores de servicios que son estratégicos para nuestra ciudad. Más nada, esperando contar con su apoyo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Fernández Prado. Por Ciudadanos, señora Martínez. Sí, las corporaciones locales ofrecen en muchos casos la asistencia más directa a los ciudadanos. La situación requiere de respuestas rápidas y contundentes. Es por ello que desde Ciudadanos insistimos siempre en dar prioridad a la atención al tejido económico de esta ciudad. Son trabajadores autónomos y empresarios de nuestra ciudad que se sienten desamparados por la inseguridad y la incertidumbre que se les plantea sobre sus negocios y sus familias debido a la escasa capacidad de reacción y gestión de las medidas establecidas por el Gobierno central. Por eso no debemos olvidarnos del papel fundamental que tenemos en los ayuntamientos, que disponemos de recursos y herramientas que deben ponerse al servicio de la prioridad ciudadana. Es imprescindible que desde aquí, desde los ayuntamientos, destinemos el mayor número de recursos posibles a la recuperación económica del tejido productivo a través de planes y medidas efectivas. No podemos perder más tiempo, necesitamos enviar un mensaje de confianza y certidumbre a nuestro tejido empresarial y asociativo. Todas las que se proponen en esta moción nos parecen adecuadas, compatibles con todas las que estamos acordando entre todos los grupos. Más que nunca debemos ser capaces de ponernos de acuerdo entre nosotros, entre administraciones, pactos sin vetos, como nos decían desde Ascega esta misma semana, y escuchar a los afectados, escuchar al tejido económico local. Los autónomos son uno de los colectivos profesionales más expuestos al impacto económico del coronavirus. A la incertidumbre de tener que cerrar su negocio se suma la inseguridad de sus ingresos como trabajadores. Son especialmente vulnerables a un freno económico como este, porque para los autónomos sus ingresos dependen directamente de su actividad y a ellos es a los que tenemos que escuchar para entre todos dar con la mejor solución. Y ser muy ágiles, administrativamente hablando. Es vital agilizar los trámites administrativos para que las ayudas y medidas que decidamos se puedan llevar a cabo en el menor tiempo posible. En estos momentos tan delicados y dramáticos para muchas personas, para muchos vecinos, debemos buscar fórmulas ágiles para que puedan disponer de las ayudas que necesitan para hacer frente a la gravísima crisis a la que nos enfrentamos. Recordemos que desde el decreto del estado de alarma en esta ciudad hemos perdido 129 autónomos en el mes de marzo y 626 en el mes de abril. Como creemos que todas las medidas de apoyo a este colectivo son pocas, por supuesto vamos a apoyar esta moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Por o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Como é sabido, na Comisión de Economía e Facenda estamos traballando na concreción dun plan de choque para facer fronte ás consecuencias sociais e económicas do COVID-19. Os distintos grupos municipais trasladaron as súas propostas á Comisión e agora estamos na fase de intentar consensualas. Dado que está establecida esa canle, o Grupo Municipal do BNG preferiu non presentar no pleno de hoxe as súas propostas de actuación no ámbito local. En cambio, o Grupo Popular non seguiu ese criterio
e traslada nesta moción algunhas das súas propostas de actuación. Mas, en calquer caso, anuncio que imos votar a favor. As medidas contidas no punto primeiro coinciden con propostas que formulou e mesmo fixo públicas o BNG e que tamén fixeron outros grupos. Como xa se dixo por parte do voceiro do Grupo Popular, esta cidade ten un tecido asociativo moi rico que contribúe a dinamizar a vida social, cultural e deportiva dos barrios e a construir comunidade, pero ese tecido tamén está sufrindo as consecuencias da actual situación. Moitas entidades, neste contexto, vense imposibilitadas para poder desenvolver moitas das súas actividades. Por ese motivo, ficaron sen algunhas das súas fontes de ingresos e, mentres tanto, teñen que seguir facendo fronte ao pago de nóminas e ao gasto corrente. Por iso, consideramos urxente o pago das subvencións pendientes. Consideramos urxente axilizar a asinatura de convenios nominativos e a convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva correspondentes a este exercicio. Propomos tamén que se abone por diantado a maior parte do seu importe e estamos de acordo en que hai que flexibilizar os requisitos permitindo que se poidan destinar eses recursos tamén a facer fronte aos seus gastos estruturais. O segundo punto da moción recolle varias medidas en relación con autónomos e PEMES. Como di o refrán, non están todas as que son, nin son todas as que están. Digo isto porque algunha das medidas que se propoñen merécenos algún matiz. Esta mesma semana, sen ir máis lonxe, mantivemos unha reunión cunha asociación de autónomos e pequenos empresarios e consideraban que algunhas das medidas que aquí se propoñen non son precisamente as prioritarias e hai moitas máis medidas que se poden articular dentro do ámbito municipal para axudar as PEMES e autónomos e que non están incluídas nesta moción. Pero, en calquer caso, estamos de acordo coa súa orientación xeral, por iso volvo a reiterar que votaremos a favor da moción. Iso sí, gostaríame rematar con dous desexos. O primeiro é reiterar un desexo xa formulado, que a concreción do plan para facer fronte á crise provocada polo COVID-19 non se dilate en exceso. Estamos ante unha situación de emerxencia e é necesaria axilidade na resposta. E o segundo desexo, que tamén o mencionamos no debate dunha moción, é que a Xunta cumpra tamén cos seus deberes, porque volvo a reiterar que moitas das competencias que teñen a ver coa situación que están atravesando PEMES e autónomos detentas a Xunta de Galiza. Pero reiteramos o noso voto favorable. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, señora García. Sí, a Marea Atlántica tamén vai apoiar a moción. Fixo unha emenda que tiña un sentido fundamental e era plasmar, poñer en riba da mesa a necesidade de contemplar o interese xeral. E por que facemos esa emenda, non? Que esa flexibilización de criterios para comercios, para hostalería, sexa provisional e sexa contemplando o interese xeral. Bueno, pois porque acabamos o que pasou de ver esta semana coas terrazas, simplemente, non? Que efectivamente pois flexibilizar criterios que se cara tamén teñen que ver con horarios de apertura, etc. Non bote por terra pois outro tipo de intereses tamén da cidadanía da Coruña, non? Ese é o sentido da nosa emenda. Dito isto, votaremos a favor porque en realidade a moción o que pretende é axilizar o funcionamento do Concello, axilizar pagos, axilizar convenios, axilizar subvencións e, evidentemente, pois, aí nos van a topar, por suposto, a favor. Dito isto, o Concello debe ir moitísimo máis alá. O sea, isto non se soluciona axilizando o funcionamento do Concello, ainda que sexa unha petición lóxica que se cara ao final, pois non é tanto, senón que o Concello debe ser valente, o Concello debe aportar tamén medidas, estrategias, unha actitude proactiva na revitalización económica. En este sentido, somos todo orellas. Non atopamos de momento nin a primeira proposta, señora, con que tiña tanta presa por aprobar o modificativo. En realidade, que nos está chegando é un plan de publicidade sobre un presco que publicita xa un consenso dos grupos municipais e da corporación sen que estes grupos municipais sexan coñecedores da primeira medida do Goberno municipal de impulso económico e concretamente das da súa área. Non sabemos, señora Acón, que ten pensado facer dende a súa área de economía e emprego para impulsar o pequeno comercio, para apoiar as PEMES, para apoiar os autónomos, para identificar os sectores estratégicos da cidade, para
maneira axudar a estas pequenas empresas, e se cara non tan pequenas que en determinado momento poden precisar axuda e apoio municipal. Non coñecemos nin a primeira iniciativa. Dito isto, nos parece, irresponsable, de alguma maneira, repartir culpas así de maneira equitativa entre os grupos da Deputación, porque, se estamos aquí, estamos para aportar todos, non? E non para dificultar unhas negociacións que teñen que ir prestas e con lixereza. Dito isto, a Marea Atlántica leva semanas poñendo propostas en riba da mesa, tamén no eido da economía e do emprego, se presentaron propostas tamén singularizadas por sectores, sector cultural, sector do comercio, sector da hostalería, sector se están debatendo na Xunta de Voceiros. Para nós, as propostas teñen que ter 3 liñas fundamentais. A primeira delas é unha liña de rescate inmediato, en primeiro lugar, para evitar xa determinados peches que o callá non se materialicen. Outra liña ten que ir destinada á reparación de determinados sectores especialmente afectados, e unha terceira liña, insisto, que a reparación non sexa replicación dos erros cometidos no pasado, non? Botemos tamén a nosa creatividade e a nosa valía a analizar que cousas teñen que cambiar para facernos fortes de cara ao futuro. Me gustaría destacar das máis de 50 medidas que puxemos en riba da mesa, me gustaría destacar 3. Un plan de emprego destinado a axudar directamente a contratación de persoas desempregadas en pequenas empresas e micropemes. Por outra banda, liñas de axuda a autónomos que ben se poden plasmar no pago directo das cuotas de autónomos, están incluídas nos orzamentos municipais, a iniciativa da Marea Atlántica no pasado, como o pago se cada determinado momento de alugueres, a creación dunha bolsa de aluguer, ou tamén as axudas, a adquisición de suministros a ser medida, a ser posible de orixe, a execución do 100% dos orzamentos de cultura a través de reprogramacións e de cambios de formato de moitas das actividades, pero creemos que é interesante tamén poñer en riba da mesa colaboracións entre o mundo da cultura e outros sectores profesionais, sexa o do comercio, ou sexa o da hostelería, ou sexa incluso o da innovación empresarial, o ensino, a atención ás persoas, etc. E temos que pensar na reconstrucción e elaborar medidas, deseñalas que sexan integrais, que teñan en conta as potencialidades da Coruña e da área metropolitana, pero tamén o grado de afectación dos seus sectores económicos, que sexan xustas e redistributivas, que sexan locais e que teñan un impacto eficiente na mellora dos circuitos curtos e de proximidade, que sexan feministas e teñan en conta a especial vulnerabilidade das mulleres e Grazas a vostede, señora García. Remata este debate, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dunha proposta que, efectivamente, coincide con moitas das que están trasladando os diferentes grupos municipais e neste turno de expresar os desesos que ten cada grupo a través das mocións, podo decirles que compartimos, como xa saben, que estes desesos que se trasladan a través deste tipo de iniciativas poidan acabar vendo a luz. Efectivamente, estamos a traballar, e eu creo que estamos a traballar ben conxuntamente todos os grupos da corporación, aos cales, ademais, quero reiterar o agradecemento tanto polas propostas constructivas que están achegando como pola súa posición favorable a que os programas que ten cada quen podan confluir nunha posición común. Deso se trata tamén, ser capaces de gobernar tendo en conta que non hai unha maioría. Si quero recordar no que se refire aos convenios nominativos que xa nunha xuntanza da Comisión de Economía e Facenda e tamén noutra da Xunta de Voceiros se dou conta dunha iniciativa do propio Goberno municipal pola cal se vai aboar o 90% do importe, ata un máximo do 90% do importe desos convenios, co cal non temos ningún problema en votar o que xa estamos facendo. E máis, podo lles decir que existe xa no forno unha instrucción para todos os servicios
precisamente para maximizar e optimizar todas as posibilidades que temos no referido a subvencións, todo o que nos permite a Lei de Subvencións e a normativa pola cal nos regimos, co cal a min non me queda outra que manifestar ledicia, porque, digamos, teñamos unha coincidencia, eu creo que bastante grande. Iso é o que está sucedendo, como decía o señor Jorquera, un grau de coincidencia importante, e tamén hoxe podo decir aquí no pleno da Corporación, a raíz desta moción, o que xa se trasladou na propia Comisión de Economía e Facenda, que non é ningunha novidade a nivel de comisión, pero sí seguramente a nivel público, polo cal o Goberno, explorando todas as posibilidades que permite a Lei de Facendas Locais e a partir de estudiar concienciadamente todas as posibilidades, recurriremos posiblemente ao artigo 175, o cal creo que vai a ser moi positivo para esta corporación e para as decisións que se tomen. Por qué? Pois basicamente porque estamos intentando instrumentar unha solución en términos de plazos que permita que o día que o pleno desta corporación aprobe un novo modificativo dos orzamentos, o día seguinte, cando entre en vigor, xa se poidan utilizar esos fondos. Iso que quere decir? Pois que seguramente con esa decisión evitemos un mes de tramitación. É dicir, que non se teña que esperar o período de alegacións ou unha aprobación definitiva. Creo que con isto doulles conta dunha, creo que, xestión ponderada, pero desde logo que é firme e que é segura. É dicir, a seguridade xurídica é importante. E despois que demos pasos sabendo cara a onde nos diriximos. Creo que todos os grupos están traballando na mesma dirección e creo que a proposta que trae aquí o Partido Popular, incluso as emendas que se fixeron, van tamén nesa dirección. Do remanente de tesorería somos capaces de chegar a 4,3, 4,4 millóns de euros que se podrán destinar ao Plan de Reactivación Económico-Social da Coruña, ao Presco, e coidamos que, se reorientamos 7 ou 8 millóns máis, poderemos ter unha cantidade razoable precisamente para priorizar nesas tres alcaldesa. Tres líneas de actuación que quero reiterar que teñen que ver co impulso á inversión, facendo fincapé na contratación pública. É certo, é a primeira vez que o Concello da Coruña aproba un plan anual de contratación. Hai a xente que pode non gustarlle, pero é que foi así, non se fixo antes. Na protección social, reforzando os programas sociais, e unha terceira que ten que ver coas medidas económicas dirixidas aos colectivos que foron máis tocados por esta crisis. Autónomos, PEMES, hostelería, comercio, industria cultural. Esas tres patas sobre as cales se sustenta o Presco foron consensuadas na Comisión de Economía e Facenda. Creo que son unha boa base e agardo que máis pronto que tarde poidamos estar neste salón de plenos pois confirmando unha modificación de crédito e dando resposta que é o que esperamos todos. Moitas gracias e anuncio o apoio a favor desta moción. Moitas grazas, señor Laje. A emenda está xa incorporada á moción e, polo tanto, procedemos á votación. Ben, votos a favor desta moción. Moitas grazas, señor García. Voto. A favor. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. Moi ben, pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Primeira pregunta de Ciudadanos. Cando queira, señora Martínez. Si que previsión ten o Goberno para que se poña ao día o mantemento e a limpeza da rede de sumidoiros da cidade? A rede de sumidoiros está prácticamente ao día. Agora explicarei o fleco que falta. Ben, a pregunta é porque o pasado 18 de abril unha tromba de auga que durou pouco máis de 15 minutos volveu desbordar moitos dos sumidoiros desta cidade. Un chaparrón volveu deixar en evidencia que a rede de sumidoiros non está nas condicións que debera de mantemento e limpeza. Chamativas foron as imaxes compartidas en redes sociais de diferentes zonas da cidade, como a rúa Riego de Agua ou a zona do Matadero, onde as rúas quedaron anegadas. Por sorte, o pouco tráfico que había por estar todos confinados neses momentos
pois non causou maiores trastornos, pero volveu si saturar esa rede. E non é a primeira vez que traemos esta queixa ao pleno, pero desta volta se cadra, cobra máis intensidade a petición de seguimento para un bo mantenimento por mor do resultado que desbota o informe encargado pola Edar de Bens para analizar a presenza de coronavirus nas augas residuais da zona da Coruña. Un estudio, por certo, que cando se anunciou causou certa inquedanza na poboación. Finalmente soubemos a pasada semana que ese estudio feito en conxunto coa Universidade da Coruña e o Grupo de Investigación de Microbioloxía do INIBIC analizou varios puntos da rede de sumidoiros na busca da incidencia do virus na veciñanza para, decían, evitar futuros brotes e chegou á conclusión de que sí hai presenza de coronavirus nas augas residuais da cidade. Para non alarmar, a Edar de Bens explicou que a depuradora elimina esas partículas polo que evita a diseminación ambiental do virus no mar. Ademais, máis recentemente, esta mesma semana, un estudio do CSIC conclúe que no relativo á auga do mar, que aínda que actualmente non existen datos da persistencia do virus, o efecto de dilución, así como a presenza de sal, son factores que probablemente contribúan a unha disminución de carga viral e a súa inactivación. Sen embargo, a supervivencia do SARS-CoV-2 en auga de ríos, lagos, pozas de auga dulce e auga non tratada é superior na comparación coas piscinas e auga salgada e, polo tanto, deben extremarse as medidas de precaución. Por iso, cada vez que hai unha tromba de auga e os sumidoiros se desbordan, deberíamos de ter cuidado e precaución. E desde este grupo pregámoslle que se afanen nese tema e que non recorten do modificativo que estamos negociando os gastos correspondentes precisamente a estes menesteres. Sí, cando me refería aos pequenos flecos non era precisamente a morfoloxía do noso terreo que precisamente abonda e axuda a ter este tipo de inundacións. Falaba fundamentalmente de que, por unha banda, sí que se mantuvo durante todo o tempo do estado de alarma o servicio esencial de limpeza do alcantarillado, que se veu prestando diariamente cos mesmos medios de sempre, pero sí que poderon quedar sin atender algúns temas particulares polas limitacións do acceso ás vivendas durante este período, pero nunca na rede municipal. É dicir, como vostede sabe, do mesmo xeito que Malsa non pudo entrar en portais en determinadas zoas para mirar os contadores, tampouco os inspectores e os traballadores de redes podían entrar en determinadas zoas que son privativas, son privadas, para examinar o estado do alcantarillado. Na rede de sumidoiros, desde logo, estaba perfectamente limpa, o cal non quere decir que, efectivamente, si o recoñecemos, que haberá que en algún momento examinar o problema da infraestructura e a morfoloxía que ten a nosa cidade e a esa tarefa nos poñemos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Señora Martínez, segunda pregunta. Optou este Concello ao programa de financiación de fondos FEDER para a descarbonización nalgunhas das liñas de mobilidade ou iluminación pública e a que fins se destinarán ditos fondos? Sí, señor Díaz Villoslada. Señor Lajetuñas, perdón. Pois, señora Martínez, este Concello está traballando nunha idea que precisamente afonda na dirección que vostede apunta coa súa pregunta e é precisamente traballando para captar fondos que poidan axudarnos tanto no aforro en termos xerais como tamén nun cambio de modelo. E, polo tanto, nese sentido, o que lle podo decir é que estamos na senda que marca a propia Unión Europea e esa senda está dirixida a políticas enerxéticas que este goberno comparte plenamente. Creo que o conxunto dos departamentos municipais están facendo un esforzo importante e, sin ir máis longe, creo que hai que poñer de manifesto un logro que eu creo que non é menor, un recoñecemento, non direi un logro, pero un recoñecemento que esta propia semana facía unha organización tan pouco sospeitosa de ser partidaria como é Greenpeace, que poñía de manifesto pasos moi acertados que está impulsando o Goberno, concretamente a Consellería de Mobilidade, e penso que con iso xa se dá conta que estamos traballando na boa dirección. Sí,
Os fondos FEDER, a través do Instituto para a Diversidade e Aforro de Enerxía, IDAE, teñen programas de axudas a proxectos singulares de entidades locais que favorezcan o paso a unha economía baixa en carbono, dentro destes fondos FEDER de crecimento sostible 2014-2020. No marco actual de concienciación medioambiental e a necesidade de reducción de consumos enerxéticos e emisións de CO2, as reformas do alumeado público non poden basearse únicamente no paso a sistemas de iluminación LED, senón tamén abarcar a problemática dos usos da luz. Con pouca potencia de forma dirixida, a iluminación se volve máis confortable, intelixente, iluminando só onde ten que dar, creando unha luz integradora e onde será imperceptible a súa menor intensidade á vista da cidadanía, pero que reducirá sustancialmente a contaminación lumínica. Hai que coñecer o alumeado para conseguir con iluminación calmada non limitarse simplemente á instalación, ampliación ou simplemente reducir o gasto enerxético municipal nun espazo moito máis amplio e sutil, saber e ter claro que tipo de iluminación queremos. Desde Ciudadanos consideramos que os fondos solicitados en outubro de 2019 deberían ter esta finalidade. Se non hai ningún proxecto ou memorias feitas nesta dirección, o Concello debería traballar nesta liña con expertos en luz calmada para ante calquera convocatoria de subvencións nesta liña de mellora do alumeado público, que Coruña dispoña dun modelo a donde quere ir, un plan director, adaptar a ordenanza do alumbrado exterior a esta nova maneira de entender a luz, porque temos que definir como queremos a nosa iluminación nun futuro de forma innovadora se queremos optar a ese liderazgo e a consecución de subvencións. O 42% destas subvencións da IDAE non se concederon por trabas nos trámites. E como temos dito, non se trata só de buscar a eficiencia, a reducción de costes, senón algo moito máis importante, neste caso, a saúde, porque na contaminación ambiental está incluída a contaminación lumínica silenciosa. O Consello de Contas pide aos concellos o informe de actuacións en contaminación ambiental. Non temos constancia de que Coruña o teña presentado aínda. Por iso, entre outras cousas, a nos gustaríamos plantearnos 3 liñas para invertir no modelo de iluminación pública, un plan director de alumeado para a súa modernización, definir e regular que alumbrado queremos e unha estrategia de xestión de redes municipais. O pasado lunes 3 de abril empezou a reducirse gradualmente a iluminación pública e nos puntos de telexestión se axustaron os niveis. Sabemos que o persoal operativo levou a cabo apagados selectivos en coordinación co personal de seguridade. Esa creemos que é a liña que hai que seguir, coñecendo os resultados das medicións respecto á diminución dos valores de contaminación lumínica e entendendo as graves consecuencias de uso inadecuado da luz. Señora alcaldesa, señora Martínez, teño que decirlle que evidentemente traballamos nesas líneas que vostede apunta, non? É así. Pero tamén lle digo que estamos diante dunha oportunidade e como tal oportunidade creo que temos que dar pasos en firme. É dicir, para o Concello reducir o coste económico que supoñe todo o que significa os gastos de alumeado, os gastos enerxéticos, en definitiva, é digamos, unha decisión importante. Por lo tanto, o que sí lle podo decir é que a tarefa se está facendo. O que nos gusta é poder anunciar algo cando teñamos algo en firme. E, por lo tanto, agardo que nos vindeiros meses podamos decir con claridade cales son os pasos xa non só dados, senón acadados. É dicir, en termos xerais, coñecemos as distintas liñas de financiación, as axudas habilitadas pola Unión Europea. Todas as líneas conducen nunha mesma dirección, como vostede apuntou. E eu quero reiterarlle que o traballo que se está facendo con diferentes plans de eficiencia enerxética van nesa liña. Creo que tenemos a oportunidade de dar conta da capacidade de chegar a esas axudas. Non estamos parados, xa temos dado pasos no ano 2019, agardamos que ao longo dos vindeiros meses podamos traer noticias positivas para a economía deste Concello, pero tamén en línea con estes plans de eficiencia enerxética. Un custe económico que desde logo é relevante, pero tamén estamos a falar do medio ambiente e da saúde das persoas.
Por lo tanto, creo que coincidimos no esencial, coincidimos tamén no concreto e, desde logo, creo que os parámetros dos que vostede falaba están sendo tidos en conta. Creo que boa prova diso é a tarefa inxente, o traballo que está a facer a Consellería de Mobilidade, que, como lle decía antes, creo que está dando boa mostra de que esos vectores que se poñen sobre a mesa están dentro do horizonte, do cumprimento de todos os ancellos que temos como persoas responsables, que, desde logo, consideramos que hai que introducir cambios notables na sociedade, sabendo que a Administración ten que ser exemplar nese sentido. Por iso, lle invito a que vexa nos próximos meses as accións do Goberno que eu creo que van a dar froitos e, ademais, van ir na línea que vostede apuntou. Moitas grazas, señor Laje. Señora Martínez, remata o turno de Ciudadanos. Turno xa para o Bloque Nacionalista Galego. Primeira pregunta. Señora Beira. Considera o Goberno local que as políticas para persoas de mobilidade reducida son prioritarias? Sí, señora Beira, compartimos plenamente esta prioridade. De feito, no acordo de orzamentos para este ano 2020 hai incluída adicionalmente unha partida de 37.500 euros para reforzar o plan de accesibilidade. Sí, desde o BNG preguntámosles isto porque creemos que habitualmente as políticas relacionadas ou que afectan ás persoas con mobilidade reducida deixanse para o último lugar e non se consideran prioritarias. E as probas me remito. A convocatoria do chamado bono taxi para as persoas con mobilidade reducida saiu publicada no BOP o 28 de xaneiro e o prazo de presentación de documentación rematou o 27 de febreiro. Estamos a 14 de maio e todo o que fixo este Goberno municipal foi ampliar onte o prazo de presentación de solicitudes e aumentar o crédito na partida orzamentaria. Que non dicimos que isto último non fose preciso, pero que hai das persoas que solicitaron o bono taxi no seu día e ven que aínda non está resolta a convocatoria e que vai tardar en resolverse? Medio ano sen axudas. Facemos esta pregunta e esta intervención vaia por diante desde a absoluta empatía cara aos servizos sociais da cidade, que son os que resolven normalmente estas axudas, que sabemos e coñecemos que están a ter unha carga brutal de traballo e tendo en conta a normalidade da situación que estamos vivindo. Vaia por diante iso e o recoñecemento tamén á Consellería de Servizos Sociais polo labor que está facendo durante estes meses, que me consta en primeira persoa. Queremos e pedimos que se axilice ao máximo a resolución destas axudas. Sobre todo agora que se están a retomar citas médicas de fisioterapia, que se está recuperando máis ou menos a vida social e familiar, e para todo isto, para que as persoas con mobilidade reducida poidan acudir aos diferentes sitios, precisan das axudas ao bono taxi, que, por certo, tamén son importantes para o propio sector do taxi. Por último, quixéramos pedir que para vindeiras ocasións se flexibilicen e se regulen dunha mellor maneira a chega de documentación para estas persoas. E non o dicimos por esta convocatoria en concreto, que xa sabemos que se produce nun momento absolutamente insólito, senón en xeral, porque adoita haber problemas coa presentación destas solicitudes. Para nós é unha política fundamental para a mobilidade das persoas que teñen mobilidade reducida, valla a redundancia, e creemos que neste momento hai que axilizar ao máximo a súa resolución ou artellar algún mecanismo para que se poidan ir resolvendo estas axudas, porque, como digo, precisan estas persoas para retomar a súa vida e poder moverse pola cidade. Nada máis. Sí, bueno, tomamos nota, señora Beira, desta cuestión relacionada co bono taxi, que efectivamente onte se mellorou na Xunta de Goberno local. O que pasa é que é certo, por unha parte, como vostede recoñece, que o dispositivo de servicios sociais pois ten unhas cargas extraordinarias de traballo en estes momentos.
pero, por outra parte, tampouco creo que debamos elevar a categoría que unha das liñas, porque non é a única, unha das liñas que interveñen no que é a sensibilidade polas políticas en relación coas persoas con mobilidade reducida, que se generalice no conxunto dos dispositivos que están sendo empregados normalmente polos servizos técnicos para mellorar as posibilidades de desplazamento das persoas con mobilidade reducida. O digo porque desde os servizos de mobilidade se están atendendo todas as peticións de prazas para persoas con mobilidade reducida. Actualmente existen na cidade 840 puntos para ese estacionamento. Tramítanse todas as tarxetas de aparcamento das persoas con mobilidade reducida e os accesos a zonas peatonais. Tamén se están a xestionar todos os sistemas de accesibilidade do transporte público, a subvención ao taxi, que onte na Xunta de Goberno Local convocamos para 2020 con un incremento tamén orzamentario. A accesibilidade dos autobuses urbanos está garantizada e, ademais, que evidentemente tamén existe unha liña de subvención específica para as persoas con discapacidade para acceder ás liñas de bus urbano a través dun dos perfis da tarxeta Millennium. E, por outra parte, nos servizos de infraestructura me consta case a diario que están tratando de acondicionar de forma sistemática todas as paradas de bus urbano para facelo accesible, e en todos os proxectos de urbanización ou de reurbanización sempre un dos temas que se está traballando de forma puntual e ademais é moi en contacto en moitas ocasións co Grupo de Accesibilidade de Coruña para que precisamente o criterio de onde se establecen os puntos para as persoas con mobilidade reducida sexan unha prioridade. Pero, en todo caso, tomamos nota da consideración que fundamenta esta pregunta, pero, insisto, sí que é unha prioridade as políticas en relación coas persoas con mobilidade reducida na cidade. Gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta do BNG, señor Jorquera. Moitas grazas. A pregunta é sobre as razóns polas que o Concello de Coruña suscribiu un convenio con Traxa, pero dado que xa se sustanciou o debate en unha moción, vou pasar directamente a ampliar os argumentos anticipados nese debate. E quero dicirlle, señora concelleira, con toda a franqueza, que discrepamos no fondo e na forma. Na forma, porque o xeito de proceder do Goberno municipal neste asunto dista moito da transparencia que debería rexer o funcionamento desta institución. Neste pleno preguntouse en distintas ocasións sobre o plan de choque de limpeza. Tamén na Comisión de Medio Ambiente da que formo parte. E nunca se informou do recurso a esta vía para levar a cabo o tantas veces anunciado e nunca concretado plan. E máis, na reunión do 23 de outubro desa comisión, vostede informou de que en agosto de 2019 a súa concellalía pasoulle un primeiro borrador á contratación. E ante a solicitude dunha información técnica máis detallada, fíxose un documento máis exhaustivo para que se puidese someter á contratación. Naquela reunión, vostede explicou que a estimación económica era de 450.000 euros, IVA incluído, e o prazo de execución oscilaría entre os 45 e 50 días. Teño aquí a acta daquela comisión. E hoxe atopámonos con unha situación que non ten nada a ver co que se nos informou naquel momento. Pero, ademais, discrepamos tamén co fondo. Creemos que sería desexável que a campaña de limpeza integral fose asumida, como dixemos no debate da moción, polos servizos ordinarios, en vez de duplicar na práctica o contrato e incrementar o gasto. Para evitar iso, o plego de condicións do novo contrato de limpeza xa contemplaba os recursos humanos e materiais necesarios para ese reforzo, pero de non ser posible a asunción pola concesionaria do servizo de limpeza porque a educación está recurrida, este foi o principal argumento que vostede apelou no debate da moción, o procedemento, cando menos, debería de ter sido un procedemento aberto. E vostedes, en cambio, escollen unha vía para evitar recorrer a concurso. Creo que o acontecido, reitero os argumentos, pero así o queremos, facendo un xogo de palabras, revela que o electoralismo barato acaba saindo caro. Digo isto porque a alcaldesa primeiro anunciou que ese plan estaría en marcha no pasado verán. Despois, en outono de 2019, e seguiron pasando os meses sen noticias do plan.
usaron o plan de limpeza como un simple reclamo electoral, caíron na precipitación e na improvisación e agora buscan un atallo para intentar amañalo. Pero é malo buscar apaños pola porta de atrás, señora concelleira. Moitas gracias. Ben, vamos por partes. Efectivamente, cando chegamos ao Goberno, fixemos unha primeira avaliación da situación da cidade para enfrontar un plan de choque. Houbo non un, senón varios informes técnicos. Despois desa mesma comisión de que vostede fala, tuvemos outro informe técnico máis amplo que estábamos a súa disposición cando estime convinte, en que detectamos que, efectivamente, o nivel de suciedade da cidade era moito maior do que nos prevíamos nun primeiro momento. Efectivamente, os recursos que tiñamos técnicos e administrativos nese intre facían imposible con unha previsible contratación, a adxudicación dun contrato de limpeza en breve, que sacáramos un contrato como nós tiñamos pensado polo que falaba vostede de duplicidade. Sin embargo, sí que é verdad que a nós nos preocupaba enfrontar o período estival, este novo verán, sin que houbera a posibilidade de mostrar unha faciana máis limpa, máis atractiva, tendo en conta que íamos ter unha Tall Ships, que íamos ter unhas festas, que isto iba a ser un foco turístico de importancia. Non queríamos dar esa imaxe, por eso empezamos a barallar a posibilidade dun mecanismo máis áxil. E cando implementamos un impulso a ese mecanismo máis áxil? Pois cando vimos que, efectivamente, con data de febreiro adxudicamos o contrato, era obvio, porque aí tamén pasou co resto, que efectivamente acabou sendo recurrido. Había unha previsión de que fora a comisión da Diputación antes da pandemia. E a razón en aquel momento era hixiene, ornato e salubridade, porque estábamos moi preocupados por ese ornato de cara á etapa turística. Pero mire, é que a pandemia o cambiou todo. Entón, para nós, a axilidade deste mecanismo era fundamental, era o apropiado cando comprobamos que, ademais, o contrato estaba recurrido e que iba a ser imposible no verán, antes do 16, ter para a etapa turística limpa a cidade, pero que agora coa pandemia a salubridade é para nós a primeira das razóns. Polo tanto, non nos quedaba máis remedio que buscar o mecanismo máis áxil, máis rápido para poñer en marcha este sistema, porque, ademais, sei que vostedes na Xunta de Portavoces están perfectamente ao día de todos os medios que se puxeron dende medio ambiente. E quixera, neste intre, facer un agradecemento público ás empresas concesionarias de contenerización, de recollida de limpeza, de Nostián e as de desinfección polo gran esforzo que fixeron nestes días e que siguen a facer. E, por tanto, agora temos unha realidade nova. Sí que é verdade que se desinfectou moito a cidade e que está bastante máis limpa, pero tamén é verdade que nós non estamos falando de que vamos, como din algún, a gastar os 623.000 euros nun plan de limpeza. Estamos a examinar que é o que temos exactamente que facer agora, que queda por facer para ser responsables na utilización deses recursos que temos agora. Remato, xa, alcaldesa. Non é derrochar, non é electoralismo, hai unha urxencia, a salubridade. Eso para nós en este momento é o máis importante. Antes era ornato, era etapa turística, agora é salubridade. Ese é o motivo porque vamos a axilidade e a urxencia é o motivo por que se recurriu a este convenio. Nada máis, gracias, señor alcaldesa. Moitas grazas. Seguinte pregunta do BNG, señora Beira. Sí. Cando vai cumprir o Goberno local co seu compromiso de desafectar ou procurar unha solución urbanística alternativa consensuada coa veciñanza del Piña afectada polo parque ofimático? Sí, pois, como xa tive ocasión de contestar en un pleno anterior, trataremos esta cuestión nunha vindeira Comisión de Urbanismo en canto poidamos convocar.
Ben, hai xa prácticamente un ano que a Corporación Municipal que está hoxe aquí reunida foi escollida. En pouco máis dun mes vaise cumprir un ano desde que o BNG e o Partido Socialista chegáramos a un acordo de mandato a cambio de votar a favor de Inés Rei como alcaldesa da nosa cidade. Como lembrarán, unha das cuestións que recolle ese acordo é a relativa ás veciñas de Elviña afectadas polo parque ofimático. No acordo, o Goberno local comprometíase a desafectar ou procurar unha solución urbanística alternativa consensuada coa veciñanza de Elviña. Mais este Goberno, de momento, non está a cumprir, ou polo menos que nos conste, as veciñas están desesperanzadas, aínda que non por iso van deixar de reclamar xustiza nunha situación que é absolutamente ilóxica. Como é a súa, que tras unha operación urbanística haxa persoas que queden sen a súa casa cuns dereitos urbanísticos, nalgúns casos que nin queren nin van poder executar nunca, nalgúns casos cun terreo para presuntamente levantar unha casa sen cartos para o facer e cunha débeda inmensa coa Administración. É insostível, como comprenderán, é unha reclamación máis que xusta e non é desexável para ninguén atoparse durante 10 anos seguidos na incerteza máis absoluta a respecto da súa propia vivenda. E con sucesivos gobernos que non deron solución a esta situación, cando non desafiuzaron a unha familia para deixar un campo libre e non facer absolutamente nada con ese terreo. Queremos saber, pois, en que punto está o Goberno local actual para cumprir co acordo ao que chegamos hai prácticamente un ano. Sí, efectivamente, como non podemos dubidar, este é un punto dese acordo de goberno. Evidentemente, nos diferentes puntos do acordo de goberno hai unha serie deles que poden avanzar a un maior ritmo que a outro en función do grado de complexidade. Neste caso, concretamente, temos que analizar esta cuestión desde unha perspectiva gradual. Quero dicir que hoxe a urxencia coa que estamos a traballar é a rematar a aprobación definitiva do proxecto de urbanización, porque urxe licitar a urbanización que resta en todo o parque ofimático e compre tamén rematar a operación xurídica complementaria para adaptar a reparcelación que se aprobara na modificación puntual do plan parcial de 2014 e unha vez normalizado todo este sector, pois trataríamos de ver a posibilidade de desafectación ou de outra figura similar que poidera facer un tratamento específico deste núcleo puntual de Elviña, que somos conscientes da complicación que ten. Pero nós temos que traballar coa máxima seguridade xurídica e, sempre o dixen e sempre o seguiré dicindo, traballando pola viabilidade do parque ofimático, porque onte mesmo, na Xunta de Goberno local, concedimos 2 novas licencias de edificación, porque o parque ofimático non pode parar, ten que completarse, e ten que completarse porque para que todas as familias que xa viven e todas as familias que van vivir podan contar con todos os servicios necesarios, que, como sabemos todos, actualmente son incompletos. Entón, trataríamos de buscar esas solucións e, por eso digo, e insisto, que en canto recibamos entre todos os grupos aportemos en comisión propostas técnicas viables neste marco de seguridade xurídica e de viabilidade urbanística, pois poderemos tratar de buscar algún tipo de solución para este punto concreto do que somos conscientes a situación que teñen planteados os veciños que ali están neste punto de conflictividade. Grazas. Moitas grazas. Turno xa para a Marea Atlántica. Primeira pregunta, señor Varela. Sí, grazas. Que medidas concretas plantexa o Goberno local para garantir o dereito á mobilidade sostible e ao uso do espazo público de maneira segura no proceso de desescalada da crise sanitaria do coronavirus? Sí, máis que medidas a preparar, pois podemos falar xa de medidas tomadas. Non vou dicir que non, coa precipitación que toda esta crise exixe a hora de tomar decisións e de poder implantar medidas para dar resposta ás necesidades que cada día se van plantexando. En ese sentido, eu creo que son varios os puntos que pusemos en marcha coa maior celeridade posible, porque, como sabemos todos, pusemos en servicio peonil ou ciclista 15 kilómetros de carrís que estaban reservados para vehículos a motor. Implantamos o establecemento da zona 10 en máis de 200 rúas nos tramos horarios para facilitar
o paseo e deporte e outra serie de medidas que fomos implantando e que quero nesta primeira intervención aproveitar para felicitar dunha forma, eu creo que moi sinceira, o esforzo dos técnicos de mobilidade e de infraestructuras a hora de implementar todas as medidas tanto na fase de escalada como nesta fase de desescalada. Gracias. Sí. Bueno, esta pregunta que foi formulada xa fai unhas semanas, efectivamente, fomos vendo unha serie de actuacións dende aquel momento. Bueno, ven a intentar puntualizar ou facer unha serie de suxerencias e de advertencias tamén no eido da mobilidade sostible, porque entendemos efectivamente que a circunstancia actual, a situación crítica que vivimos, é tamén ao mesmo tempo favorable para a implantación de medidas porque o sentir popular agora mesmo vai nese sentido e por eso entendemos que o Goberno agora mesmo ten que ter un extra de valentía e ambición porque, como digo, a situación o permite e hai que aproveitalo. Eu creo que é evidente a necesidade da toma de certas medidas no eido da mobilidade sostible e o que esas medidas están provocando na línea de facer unha cidade máis amable e máis humana. É certo tamén que o Goberno local ten unhas bases firmes, porque efectivamente recibiu un testigo por parte da Marea Atlántica determinado na cuestión da mobilidade. Nos abordamos moitas das cuestións que levaban décadas sin abordarse na cidade e incluso deseñamos proxectos que o Goberno local actual está executando, como pode ser o do viaducto da Rolda de Nello, a rotonda de Salgado Torres ou outros máis pequenos como Puga e Parga, Ramón Cabanillas, Alcalde Liaño Flores, toda unha serie de proxectos de intervención e de humanización da cidade que tiñan unha lógica e que estaban entrelazados intentando conectar a cidade entre sí e os distintos barrios da cidade entre sí, que iban dirixidos a esa Coruña próxima, esa cidade de proximidade que tantas veces anunciamos. Por lo tanto, insisto, eu creo que instamos e de alguma maneira animamos o Goberno local a que sexa especialmente valiente e ambicioso na cuestión da mobilidade sostible. Unha serie de propostas que queríamos facer e tamén de advertencias con respecto ao que vemos que está sucedendo nas últimas semanas, días. Por un lado, animalos tamén a solicitude de apertura de espazos que son de titularidade pública, non desta administración, sino de outras e que están pechados, e nos ven á cabeza as parcelas da maestranza que hasta, non fai tantos meses estaban abertas e é espacio que podería ser de uso público e, por suposto, o porto. Eu creo que hai parcelas no porto que non teñen uso portuario. Poño un exemplo moi claro, que é o do muelle de Transatlánticos, que podería abrirse puntualmente, e, ademais, veremos o que sucede cos cruceiros, pero que agora mesmo é un espacio de outra administración público que está sin abrir. Sabemos que non é de competencia municipal, pero, instamos ao Goberno municipal a que faga esa solicitude. O tema das terrazas nos preocupa moito tamén. Vimos estes días o descontrol e o perigo que eso supuxo. En Barcelona, non sei se o saben, pero en Barcelona se está habilitando espacio para o coche, para as terrazas, coméndolle espacio sempre ao coche e non aos peatóns. E despois unha cuestión, e xa remato con isto, clave, que é o tema do transporte público. Eu creo que ese é o grande desafío que temos por diante nas próximas semanas, meses, porque efectivamente todo isto vai a conducir tamén a que haxa certo respeto hacia o uso do transporte público en detrimento do coche privado, o cal nos parecería unha malísima noticia. Por lo tanto, creo que aí hai que facer unha aposta especial, garantindo a seguridade sanitaria e a eficiencia con distintas medidas, pero que sabemos que se vai a mover menos xente, sí, no transporte público, pero se ten que mover dunha maneira máis áxil. E xa remato, todas as accións de urbanismo táctico, que imagino que citará agora, que nos parecen moi adecuadas e necesarias, entendemos unha que teñen que garantir a seguridade se se van a manter no tempo, segregando efectivamente os tráficos, reordenando e demais. Entendo que están nesa dinámica e, dende logo, temos que conseguir que se convirtan en definitivas. Nos entendemos que é unha oportunidade esta que temos para que todas esas intervencións que están executando e que executarán, entendo, nas próximas semanas, meses, se convirtan, pasen a ser de provisionais a definitivas para que teñamos unha cidade máis amable para todas.
Sí, bueno, este un pouco nos levaría ao debate que tivemos con motivo de algunha moción que debatimos anteriormente sobre como toda esta crise sanitaria está incidindo nas políticas de mobilidade, como hai certos cambios que poderían dar ao traste con algúns avances que se estaban dando, pero eu creo que, decía tamén na anterior intervención, que hai que seguir adiante. Nos, e en ese sentido, decimos sempre, señor Varela, collemos os testigos positivos de todo o que ven de atrás, tanto de Marea como do Partido Popular, como de calquera goberno que diseña un proxecto que nos parece razonable para a cidade, sexa da autoría que sexa. E me gustaría ou nos gustaría que os gobernos seguintes tamén seguiran esa mesma dinámica. Un goberno, un proxecto axeitado para a cidade, teña o cuño que teña, ten que ser levado adiante. Nos non levantamos carriles bus, non levantamos carriles bici, sino que apostamos precisamente pola continuidade dos mellores proxectos, mellorándoos se é posible. En ese sentido, solo unha reflexión. Temos trazada unha serie de proxectos de mobilidade que xa estaban previstos antes desta crise e que teñen un carácter estructural e que son os que estamos a traballar, como sabe, na mesa da mobilidade, e o que pasa é que, polo medio, se cruzaron as medidas conxunturais que se tiveron que adoptar, tanto, como decía, na fase de escalada, como agora nesta fase de desescalada. Non sei se con valentía ou non, o que sí é que temos que tomar as medidas e coa máxima responsabilidade. Creo que fomos capaces de incorporar precipitadamente máis espacio público para as franxas horarias máis necesarias. Seguro que podemos facer moito máis e se todo ese traballo que se sigue analizando en mobilidade e infraestructura se pode avanzar, avanzaremos. Decía antes que algún dos resultados estructurais, pero que esta crise nos axuda a potenciar neste momento, vai ser a declaración da Coruña como cidade 30, con toda a implementación que eso supón, a regulación dos vehículos de mobilidade persoal, que tamén está preparada, e avanzar, porque se avanzou a nivel de proxecto de unha forma importante para preparar as licitacións en todos os proxectos, como digo, de humanización e de peatonalización que queremos levar adiante na cidade. Isto, máis a potenciación da bicicleta, máis a reivindicación do taxi, que non me quero olvidar de comentalo, a reformulación do sistema de hora, son todas unha serie de medidas, máis as políticas urbanísticas que traten de compactar a cidade o máximo posible, pois, bueno, está na liña de traballo que ten algúns resultados a curto e medio plazo e outros resultados son máis de longo recorrido. En ese sentido, eu creo que o traballo inicial, todavía inicial, da Mesa da Mobilidade está a dar os seus primeiros froitos con estas cuestións motivadas pola crise sanitaria do COVID-19, pero eu creo que podemos pensar en poder dar moitos pasos de avance si queremos que a cidade sexa máis amable e que recuperemos espacio público para ter unha cidade, xa non digo só máis amable, máis saudable e, polo tanto, máis vivible. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta da Marea Atlántica. Señor Lema. Gracias. Que diagnose fai o Goberno local do impacto do coronavirus na economía da nosa cidade e que medidas tomou para palialo? Gracias, señor alcaldesa. Señor Lema, o diagnóstico que fai o Goberno local é un diagnóstico compartido con todas as forzas políticas presentes nesta corporación, como xa se ten posto de manifesto na Comisión de Economía e Facenda. Medidas veñense tomando, como vostede coñece, dende o primeiro día. Creo que estamos, ademais, na boa dirección de concertar un bo paquete a través dun plan ambicioso, no cal eu agardo que tamén o seu grupo municipal participe, como ven participando ata o momento na súa conformación, e penso que todos imos a ter certa satisfacción cando este pleno poida votar esa proposta que nos incumbirá a todos. É dicir, polo tanto, creo que estamos diante da maior crise sanitaria que hai no noso país nos últimos, non sei, desde logo nos últimos 102 anos, sin dúbida ninguna. O impacto económico creo que todavía é incerto, pero creo que ninguén pode discutir que o impacto é brutal, non? De definitiva, señor Laje, non tomaron vostedes ningunha soa medida. Ningunha soa medida. Mire, se isto fose un incendio e vostedes o corpo de bombeiros, xa estaríamos carbonizados.
Vou citar unha relación de cidades. Madrid, Barcelona, Valencia, Cádiz, Segovia, Sevilla, Logroño, Bilbao, todas elas de distintas magnitudes, todas elas gobernadas por distintas sensibilidades políticas, todas elas puseron en marcha algún tipo de medida económica para paliar os efectos da crise. Na nosa contorna, Sada, Arteixo ou Ribeira tamén levaron a cabo iniciativas económicas para paliar os efectos da crise. Ante esta situación, preguntada a alcaldesa sobre esta cuestión, decía que non era parangonable a actuación no Concello da Coruña con, por exemplo, de Arteixo ou Sada, porque son distintos tamaños da cidade. Efectivamente, o Concello da Coruña debería facer moito máis para a promoción económica desta cidade do que fai o Concello de Arteixo, porque dispón de máis medios técnicos, de máis medios humanos e de máis medios económicos. Desgraciadamente, a parte resolutiva do pleno de hoxe, o que fai é un retrato do deserto, da pasividade e da incapacidade. Xa lle digo, non hai nada neste pleno que vaya destinado a impulsar, a paliar os efectos da crise económica na nosa cidade. Hai algo que detecto no seu discurso, ao longo deste pleno e de antes tamén, que sinceramente non me gusta non por unha cuestión de non afinidade, senón porque non é certo. Vexo que tenta vostede privatizar e individualizar os logros do seu goberno. Moitas deses logros, por certo, teñen unha trazabilidade de propostas que veñen de antes. Comentamos antes Piscina do Castillón, comentamos ese plan de humanización do paseo marítimo. Aí non se preocupan vostedes de citar de onde veñen eses proxectos, pero, sin embargo, sí, sempre tentan socializar a súa responsabilidade na ineficacia, na pasividade e na incompetencia ante esta situación de crise. Por favor, non nos inclúan no paquete. Non nos inclúan no paquete. A iniciativa correspondelles a vostedes. Vostedes teñen que intentar sacar adiante un plan, ese plan que coa habilidade retórica e propagandística que os caracteriza se chama Presco, pero Presco tiña que estar posto en marcha hai cando menos un mes. Por lo tanto, pregámoslle que non socialicen con nós, non nos responsabilicen os demais da súa propia ineficacia e da súa propia pasividade, porque a tal hora, hoxe en día, neste pleno, o Concello da Coruña non aprobou ni unha soa medida destinada á promoción económica e á defensa do emprego nesta cidade. Eu creo que os feitos falan por si mesmos. Decía antes a señora Esther Fontán que fixo unha defensa moi curiosa do convenio con Traxa, empezando dicindo que era con finalidade turística, pero despois cunha finalidade de salubridade a raíz do COVID, cando o expediente foi iniciado antes do COVID, o cal non deixa de ser unha reviravolta retórica bastante curiosa, decía que a súa misión era estar a ras do chan, atender as necesidades básicas da xente. Compartimos esa preocupación, señora Fontán, e o resto do goberno. Esa necesidade básica, ese ras do chan nesta cidade, chamase 1.000 empregos destruídos cada mes. 1.000 empregos destruídos cada mes. E este goberno municipal non fixo nada por evitalo ata de agora. E este goberno municipal ten que evitar a tentación de responsabilizarnos os demais da súa propia desidia. Dito isto, e para rematar do outro xeito, nós, por suposto, poñemos a disposición do Goberno toda a nosa colaboración, todo o noso saber e toda a nosa vontade de aprobar canto antes ese paquete de medidas destinado, por fin, a estimular a recuperación económica da nosa cidade. Moitas grazas. Gracias, señor alcaldesa. Señor Lema, podo facer un recopilatorio, de feito fareino, pero creo que a súa... En fin, non era vostede precisamente dos das obsesións. Non sei se o confinamento nestes meses lle fixo recapacitar. Imos a ver. O Concello actuou dende o primeiro momento para facer fronte á crise sanitaria creada e vostede pode compartilo. Neste eido habilitáronse decisións a través dun decreto de emerxencia para poder actuar non con celeridade, sino con unha axilidade absoluta, con actuacións, máis de medio centenar de actuacións que supuxeron máis de 500.000 euros destinados a facer fronte á emerxencia social. Pero, señor Lema, axilizouse o pago a proveedores. Eu creo que é un pleno no que a mí non me gusta ter que facerlles recordatorios e creo que vostede tuvo responsabilidades de goberno, fixo o mellor que pudo e ademais me consta que tivo vontade de resolver algunhas cousas, non? Pero ás veces a verdade é que o poñen en bandexa.
O pago a proveedores, vostede cree que non se tomaron ningunhas decisións? Unha das prioridades era facilitar a liquidez ás empresas. Que quere? Que lle fale de como tiñan o servizo de contratación vostedes cando chegamos ao Concello? É que, señor Lema, vostede pide por elas, É dicir, de verdad, que me sabe mal, porque creo que é innecesario. É dicir, claro que aprobamos e tomamos decisións. Non sei por que non lles gusta que digamos que aprobamos un plan anual de contratación que suma 534 millóns de euros en 363 contratos. E non é para varios anos. O que pode ser é que os contratos duren varios anos, evidentemente, pero o plan é un plan anual. Pero, por certo, é un plan anual porque o di así a lei. Lei tramitada no ano 2017. Non é un invento do goberno socialista. Non intentamos socializar pérdidas. O que intentamos é compartir, señor Lema, que eu escoitei atentamente, é compartir decisións. Por certo, porque neso foi no que quedamos nunha xunta de voceiros, de facelo entre todos. Non sei por que vostede intenta decir que é responsabilidade nosa, como se vostedes non vostedes teñen responsabilidade igual que o resto dos grupos da corporación. O goberno renunciou a facer algo de xeito unilateral, porque nos parecía importante facelo de forma compartida, pero que o goberno local tamén tomou decisións en torno aos impostos e ás tasas, medidas que supuxeron o aprazamento do IBI, do imposto de vehículos, da tasa de mercados e quioscos, de tasa sobre o SAD, todo para facilitar situacións a empresas e particulares. Aprobouse unha moratoria no pago dos recibos da auga aos usuarios non domésticos afectados por peche, que poden adiar o pago ata febreiro do ano 2021. Pero é que tamén se suspenderon os prazos de procedementos administrativos nun momento determinado, decidiuse non facer uso do cobro das tasas de terrazas nun momento determinado. Se adía o pago da auga. Permítese cunha instrucción ali onde sexa posible ampliar o espacio de terrazas para facilitar a actividade económica aos hosteleiros. Pero, señor alcaldesa, lle parece pouca decisión a de blindar o emprego das concesionarias e prestatarias dos servicios municipais, continuando con todos os pagos e blindar o emprego de todas aquelas persoas que dependían directamente do Concello e non eran empregados municipais. Lle parece que é pouca decisión. Por certo, non o atribuyo a unha decisión exclusiva nin da alcaldesa nin do conxunto do goberno, que tamén, por suposto, o atribuyo a recoller unha sensibilidade de todos os grupos. Non creo que houvese ninguén que estuvera en desacordo con blindar os contratos e non suspender contratos, señor Lema. Claro que se tomaron decisións. O que non se fai é populismo de mercadillo. E eu xa sei que eso costa entendelo, pero o populismo de mercadillo non dá bo resultado, nada máis. Moitas grazas. Terceira e última pregunta da Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitas grazas. Que novas medidas de axuda e atención social se puxeron en marcha dende a Concellería de Benestar Social para paliar os efectos da crise do COVID-19 nas persoas e familias máis vulnerables? Gracias. Pues el número de medidas es elevadísimo en participación desde la puesta en marcha del servicio de voluntariado hasta igualdad con nuevas ubicaciones para posibles víctimas de violencia de género, pasando lógicamente por todas las medidas que son sobradamente conocidas en el ámbito estricto de los servicios sociales. Moitas grazas pola súa resposta, señora Neira. Quero comezar recoñecendo o inxente traballo desenvolto pola Concellería de Benestar Social, polas traballadoras dos seus distintos servizos, polas entidades sociais, polas persoas voluntarias e polos grupos de apoio mutuo que, tal e como recollen algúns medios de comunicación, atenderon a máis de 400 persoas en situación de emerxencia alimentaria. Grazas a todas e a todos vos por todo este esforzo. E sabemos, señora Neira, que dende o Goberno tamén se puxeron en marcha distintas medidas. O pabillón de Riazor para as persoas en fogar, a rede de voluntariado, a liña telefónica para acompañar as persoas maiores e outras moitas. E creemos, francamente, que foron medidas positivas, que foron medidas beneficiosas, pero, dende logo, creemos tamén que foron insuficientes. Perdón, disculpe un momento, señora Cameán. Señora Cendán, no están solos.
Señora Cendán, ¿me escucha? ¡Qué vergüenza! Es que solo veía a Robert en la pantalla. Digo, ¿qué ha pasado? Nosotros a usted la vemos perfectamente, también la escuchamos. Perdón, perdón. Que por favor apagaran el micrófono. Disculpa a todos. Nada, gracias. Continúe, señora Cameán. Moitas grazas. Dicía que dende a Marea Atlántica entendemos que efectivamente o Goberno municipal puxo en marcha medidas, dicía que foron positivas e beneficiosas, así o creemos, pero creemos que hai que facer máis, creemos que non son suficientes. Nos dende a Marea Atlántica imos a arrimar o ombro, creo que así o levamos facendo todas estas semanas na Comisión de Voceiras a través de María García, dende unha absoluta lealdade institucional, dende ese plano construtivo e propositivo, e creo que non hai nada máis importante e urxente neste momento que sair desta situación. Pero aquí temos que ser críticas. Creo que dentro da confrontación de ideas tamén hai que recibir as críticas, porque non é posible sumar nin ser constructivas cando se nega unha realidade, cando se negan algúns problemas. Ben, digo isto porque nesta comisión de voceiras a miña compañeira, a señora García, propuxo en reiteradas ocasións un reforzo urxente de persoal en servicios sociais. O que se nos trasladou reiteradamente era que non era necesario ese reforzo de persoal porque non existía ningún desborde nos servicios sociais. Pero, sin embargo, a nós o que nos chega é casos de familias que levan agardando para ser atendidas nos servicios sociais municipais para a primeira atención, refírome, un mes. É dicir, estáse negando o problema e tamén a solución. Tamén propuxemos medidas noutra cuestión que nos parece relevante, en materia de vivenda, a través de Musa. O que propuxemos é a suspensión, informar a través dunha oficina e se nos trasladou tamén que non era necesario. Aparte de que non tiñamos competencias, tendo unha empresa municipal, pois que non era necesario facelo. Pero, sin embargo, que nos chegan son casos de persoas que non están recibindo axudas para abonar o aluguer, para abonar habitacións e que rematan no pabillón de Riazor sen alternativa habitacional. É dicir, estáse negando o problema e estáse negando a solución. Cando propoñemos que se reforcen e asilicen axudas como a renda social municipal, como as axudas de emerxencia, se sinala que tampouco é necesario. Pero, sin embargo, o que nos chegan son casos de familias que non reciben axudas en este momento nin de Aflote, nin de Cáritas, nin de Cruz Vermella, porque están colapsadas. Negan o problema e tamén a solución. E, dende logo, non queremos pedirlles que fagan maxia, non queremos pedirlles que fagan milagres. Queremos simplemente que se recoñeza a realidade para transformala. Son imprescindibles medidas urxentes para frenar o sufrimento social. Dende os concellos pódense facer políticas transformadoras e novedosas que melloren a vida das persoas. O momento é agora. Esta crise estáse levando por riba a un montón de xente. Estáse levando por riba, ademais, a xente que xa vivía ao límite, que xa malvivía. Moita xente que non tiña ou malamente chegaba a fin de mes, agora, pois, efectivamente, non pode agardar para axudas. Os dereitos humanos non poden agardar. A xente da Coruña precisa que esta corporación este á altura do seu compromiso. Así que, por favor, poñamos a intelixencia colectiva a sumar, a funcionar, e para o que sexa necesario en canto ao reforzo dos dereitos sociais, pois xa saben que poden contar con nós. Moitísimas grazas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, quiero darle las gracias por la mano tendida. Efectivamente, no me caracterizo yo por mi propia manera de ser por no ejercer la autocrítica. No obstante, esos datos de los que usted me habla a mí no me constan. De las 10.000 atenciones que se hicieron en los equipos de atención social, lo que nosotros llamamos SEAS, el 70% fueron atenciones primarias. No existe ninguna persona en esta ciudad que espere un mes por una atención de ayuda a alimentos. Y por las múltiples derivaciones que a través de ustedes o de otras personas de los grupos de apoyo mutuo han venido a la Concejalía de Bienestar Social, pues finalmente uno cuando entra en el Open o uno cuando entra en el Social ve
que no, los datos en muchas ocasiones no son, no digo veraces, pero no son exactos, porque efectivamente ha habido una avalancha, sobre todo en las primeras semanas, de personas solicitando alimentos, personas que por primera vez acudían a los servicios sociales por razones obvias que no vamos en este momento a repetir y que yo desde luego no voy a perder los segundos en ello. Pero se ha dado un número altísimo de ayudas de emergencia. Se firman a diario ayudas de emergencia. Se han derivado ayudas de emergencia que no se podían tramitar por los servicios municipales, efectivamente, a Cáritas, a Cruz Roja, a Padre Rubinos, se han derivado a muchas personas a otras entidades como Renacer, Cocina Económica, evidentemente, a las que yo quiero darles las gracias por todo su trabajo. Y lo que usted me habla, señora Cameán, acerca de esas personas que son desahuciadas, por lo que usted me dice, y que aparecen en el pabellón de los deportes, yo conozco a las 69 personas que en este momento están allí. Ninguna responde a esas características, ninguna. Efectivamente, ha habido algunos que han tenido que salir de los hostales por otro tipo de cuestiones, pero desde luego ninguna están allí. De las más de 113 personas que han asistido al pabellón de los deportes, en este momento están 69. Algunas ya han abandonado, lógicamente, por sus propios medios, pues algunas por oferta de trabajo, otras por reagrupaciones familiares y otras porque han vuelto a sus municipios de origen, pero otras se les han dado salidas dentro de la línea de hostales que tiene el ayuntamiento en este momento contratado. Por lo tanto, yo lo que no quiero es que quede en el aire la sospecha. A lo mejor, evidentemente, cuando uno solicita una ayuda, los minutos corren en contra del que espera y seguramente cuando uno está recibiendo constantes peticiones y es trabajador social o es funcionario municipal o es esta humilde servidora pública, desde luego el tiempo siempre es demasiado. Pero lo cierto es que se responde de manera absolutamente inmediata. Y para el tiempo en el que se tarda en tramitar o bien una ayuda de emergencia municipal o bien una tarjeta de alimentos a través de cualquiera de las entidades con las que se ha tramitado, a todas esas personas solicitantes se les ha ofrecido la posibilidad, cuando no podían salir de casa, de llevarles la alimentación a casa, cuando podían, de remitirlos a otros recursos. Algunas de las que derivan de los grupos de apoyo mutuo han dicho que no. Otras, evidentemente, han entrado en el circuito. Por lo tanto, bueno, yo creo que hay que ser justos en los datos que se manejan. Y si usted tiene constancia de que existen personas en este momento tocando las puertas del pabellón de los deportes porque están en un proceso de desahucio, háganoslo saber. Porque desde luego ya le digo que desde los 69 que en este momento están ahí con nombre y apellidos, que yo además conozco personalmente porque he pasado muchas horas en el dispositivo, desde luego ninguno viene de una situación de desahucio. Ninguno. Vienen de otras situaciones seguramente más agravadas y más complicadas. Ninguno de una situación estricta de desahucio, porque además usted sabe bien, que es mi predecesora en el cargo, que evidentemente para los desahucios existen ayudas también de emergencia, existe también el programa de aflote y existen otro tipo de cuestiones, además de las medidas que se han tomado por parte de esta Administración municipal en relación a las viviendas municipales y al pago de las mismas. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Neira. Señora Cameán. Pregunta del Partido Popular, señor Rodríguez. Gracias. Cal é o motivo polo que o Goberno municipal decidiu recurrir á Deputación Provincial para o desenvolvemento dun plan de choque de limpeza? Razóns de necesidade e urxencia. Ben, máis a caída non podía ser a pregunta, sobre todo a vista da explicación que se nos vende dar neste pleno, tanto na moción como na posterior pregunta formulada por o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Vamos a ver, segundo a documentación que obra no expediente provincial, a tramitación para a asignatura deste convenio iniciouse en outubro. A solicitude de colaboración remitiuse formalmente á Deputación en xaneiro, acompañada de proposta de convenio, informe técnico e memoria xustificativa que incluía estudio de diagnose, cadro de prezos e relación valorada. Pois ben, realmente recurrir ao COVID con máis de 27.000 falecidos, pois, home, parécenos un pouco, imos deixalo en frívolo. Pero que máis? É que na Comisión Informativa de Medio Ambiente do 2 de marzo, o señor Jorquera se referiu a do mes de outubro, tanto este concelleiro como a señora García
Preguntamos expresamente polo estado de tramitación do plan do choque. Nada se nos dixo sobre esta solicitude de cooperación á Deputación para a súa execución a través de Traxa. Polo tanto, señora Fontán, ou ben ocultounos esta información, ou ben vostede a descoñecía. Ninguna das dúas opcións a deixan unha posición moi cómoda. O que parece evidente é que esta non semella unha pasaxe digna de figurar nese Novo Testamento do que tanto temos oído falar. Confiamos en que non volva a ocorrer. Pero sí me gustaría saber que van facer vostedes con esta moción que vemos de aprobar recentemente, hai uns minutos, porque o mesmo na vindeira comisión nos atopamos con que xa está asinado o convenio. E, polo tanto, tamén me gustaría que aclaresara esa cuestión. E remato con unha cuestión que tamén teño que facer constar, que é a posición que ven de expoñer aquí o Bloque Nacionalista Galego, que votou a favor de retirar a moción e que, ademais, fixo fondas críticas tanto a fondo como a forma. Mire, señor Jorquera, vostede hoxe me recordou, e permítanse a brincadeira tamén polas horas e por ser a última intervención, me recordou aquel que se encorta con outro ás portas do ceo, os dous falecidos, e un lle di a outro, ti de que morreches? Eu morín conxelado. Vaya, home, e ti? Non, eu morín de ledicia. E como se pode morrer de ledicia? Pois mira, chamaronme, porque me dixeron que a miña muller estaba con outro home na casa, fun correndo, subín as escaleiras, cheguei agotado, mirei debaixo da cama, non había ninguén. Que ledicia. Abrín o armario, non había ninguén. Que ledicia. Fun á terraza, non había ninguén. Foi tanta ledicia, que me deu un infarto e morrín. E outro mira e lle di, se chegas a abrir a nevera, salvábanos os dous. Entón, vostede foi perfectamente ese señor. Tiña vostede que abrir a nevera, só tiña que dirixirse a 500 metros de aquí, señor Jorquera, falar co seu grupo na Deputación, no Pazo Provincial, e dicirlles que simplemente non que votaran en contra, que se abstiveran. E salvábamos todos, xa non tiñamos que pedir a retirada do convenio, xa non tiñamos que fazer nada, porque este convenio do que vostede está tan en contra como podemos estar nós, xa non se tiña aprobado. Polo tanto, foi unha pena, e permítame a brincadeira polas horas e tamén porque, a comprensión da alcaldesa por limitarme no tempo, ainda que penso que se portime bastante ben, e polo tanto, rematamos tamén con esa última brincadeira e tamén facendo constar que a nós os informes da Secretaría Xeral os respetamos sempre. Cando din unha cousa sobre o convenio coa Deputación e tamén cando din outra sobre o regulamento de escolas infantís. Polo tanto, o noso respeto para o traballo da Secretaría e o criterio que amosan os seus informes sempre, non só cando nos gustan máis unhas veces que a outras. Máis nada, moitas gracias. Bueno, a ver, señor Rodríguez, vexo de vostede un botalante e vamos a seguir nese mesmo sentido. Por lo menos penso obter de vostede unha actitude mellor que o señor Lema, porque me dá a sensación de que é difícil que alguén o entendan cando non queren explicacións, non? Ninguna explicación vale. Mire, que vamos a facer nós despois deste pleno? Pois seguir adiante, fundamentalmente porque este pleno non ten competencia sobre este convenio. Así de sencillo e normal. Pero, mire, non creo que isto sone un exabrupto con unha certa chulería. Nada máis lonxe. E que estamos firmemente convencidos de que hoxe este plan de limpeza, que, por certo, vostedes nos pedían no pleno de outubro, pois fai máis falla que nunca. E non é nin electoralismo, nin utilizar o COVID, é que é unha realidade. O que temos aí fora é unha realidade, o estamos constatando. Os medios que estuvemos empleando nestes casi 2 meses de pandemia fixeron moito, sí, que é verdad, pero non chegan, porque a cidade ainda sigue tendo focos de insalubridade. É un luxo que agora non o podemos permitir. Algo que empezou por hixiene e ornato, hoxe ten fundamentalmente unha finalidade de salubridade. Iso para nós é o máis importante. E seguiremos adiante. E quero tranquilizar tamén a todos aqueles, como, por exemplo, na moción da Marea decían que querían esos recursos para os temas sociais. Mire, os socialistas que o levamos no ADN, como poden amosar a xestión dos compañeiros de Facenda ou de Asuntos Sociais, ou mesmo desde a Alcaldía, leccións de xestionar temas sociais poucas ou ninguna. Por tanto, non vamos a malgastar cartos. Se ese é o tope que ten o convenio, non quere decir que vayamos a gastar esos cartos por gastalos.
Faremos unha nova avaliación da situación, que é o que están facendo os técnicos de medio ambiente agora, e gastaremos o que teñamos que gastar, que fai a falla desa cantidade asignada, con sentidiño, o mesmo sentidiño que lle pedimos aos cidadáns cando queremos que manteñan esta cidade limpa e salubre. É unha cuestión de todos, é unha cuestión de responsabilidade, non é unha cuestión electoral, créame. Moitas gracias. Moitas grazas. Rematan as preguntas. Ao señor Jorquera fíxolle gracia o chiste a comparación. Haberá que preguntarlle a María do Carme se pensa o mesmo. Pasamos xa aos rogos 1 do BNG e 2 da Marea. Turno para o BNG. Sí, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo. Que o Goberno Municipal defenda os dereitos do alumnado con discapacidade que cursan os seus estudos nos centros de educación especial e que lle exixa á Xunta de Galiza que deixe de aplicar de xeito restritivo o Decreto 229/2011, dificultándolle a estancia nestes centros ás persoas de máis de 20 anos, aínda que estean cursando módulos formativos e discriminando estas mozas e mozos, xa que esta limitación por idade non acontece nos centros ordinarios. E 2, que o Goberno Municipal inste a Xunta de Galiza para que impulse a creación de prazas en centros públicos onde as mozas e mozos con discapacidade de máis de 21 anos poidan seguir formándose como persoas e cidadanía de pleno dereito. Moitas grazas. Turno para a Marea. Perdón, non funciona o micro. Ese é o terceiro rogo, non? Que non aparece aquí. Veña, compraremos máis micros. Pero, e non pode cambiar o sitio coa señora Cameán? Sí. Non se xunten aí. Garden a distancia e cambien o sitio. Aí está. Adiante. Sí, pois o primeiro rogo é un rogo reiterado que xa fixemos no mes de febreiro para que a aplicación da APP Millennium próxima pois se poña en funcionamento para toda a veciñanza a maior brevidade. Lembrar que esta iniciativa foi unha proposta dos orzamentos participativos na que se solicitou que o transporte público poida pagarse dende o teléfono móvil, ademais de facilitar a recarga da tarxeta sen ter que desplazarse a un caixeiro ou a unha oficina bancaria. Non entendemos, digamos, o retraso que está sufrindo esta APP e creemos que, ademais, no contexto actual e dentro da situación de emerxencia e a necesidade de fomentar o transporte público e a mobilidade sostible, agardamos que se poña en marcha o antes posible. E o segundo rogo oral ten que ver coas ferramentas digitais para os órganos colexiados e, en xeral, para o funcionamento do Concello. Celebramos, evidentemente, hoxe que podamos reactivar a actividade plenaria e temos manifestado a nosa vontade de retomar con normalidade democrática todos os órganos colexiados canto antes. E, polo que vimos hoxe tamén, creemos que o funcionamento telemático do Pleno pode ser francamente mellorable e por iso tamén suxerimos que podan estudiar o sistema, por exemplo, que se utiliza na Deputación para a súa posible adaptación ao Concello da Coruña. Parécenos fundamental que un Concello desta dimensión garantice que todos os órganos do Concello e todos os servizos municipais podan funcionar perfectamente telemáticamente. E por iso, rogamos que o Goberno Municipal habilite a maior brevidade as ferramentas digitais e tecnolóxicas, preferentemente con licenzas libres, axeitadas para o completo e normal funcionamento do Concello de maneira telemática, así como se garantice canto antes o funcionamento telemático completo de todos os órganos colexiados en previsión de que fagan falta agora e no futuro. Máis nada. Moitas grazas. Xa saben que non teño costume de responder aos rogos, pero neste caso, respecto do último, creo que a conexión telemática deste pleno foi correcta, non se interrompeu en ningún momento, así como as conexións que se fixeron tamén nas xuntas de goberno e noutras actividades que se desenvolveron ao longo do estado de alarma neste Concello e, aproveitando que están aquí algunhas das persoas que foron responsables dese funcionamento e de que todo funcionara correctamente, pois agradezo expresamente o seu traballo, as horas adicadas hoxe, concretamente a súa presenza física neste pleno para que todo saíra correctamente. Aos demais, rematamos xa, alégrome moito de velos de novo aquí, verémonos pronto, coídense moito todos e todas e tamén os que están na casa, moitas grazas, como sempre, polo traballo. Moi boa tarde.